tardes. Imos empezar entón esta sesión segunda, e en primeiro termo imos escoitar a Margarita Santos, que eu supoño que a súa intervención é moi agardada porque aborda a cesión duns fondos de grande valor e dunha gran figura da cultura galega, Ramón María de Valle Inclán. E, ademais, imos ter a sorte de poder escoitala a traveso de quen é unha das grandes expertas no escritor, ou sea que a situación é perfecta para nós, non? Margarita Santos, que seguramente moitos coñecedes, é doutora pola Universidade de Santiago, é profesora de literatura española, directora do Grupo Gibius e directora da Cátedra Valle Inclán. Ten unha longuísima carreira investigadora que eu vou a abreviar para non roubarlle tempo a súa intervención, pero, ten máis dun centenar de artigos, varias monografías, traballou sobre distintos temas como o teatro no século XVIII ou a prensa no XIX, grazas a cal recordo que nos coñecimos, pero fundamentalmente traballou sobre Valle Inclán, sobre o cal xa fixo a súa tese de doutoramento. Con motivo destes traballos, ten recibido ela personalmente ou dentro do seu grupo de investigación distintos premios como os de edicións universitarias, o Premio de Investigación Valle Inclán, o Premio da Sociedade Internacional de Unidades Digitais Hispánicas polo Arquivo Digital Valle Inclán, e supoño que deste arquivo nos vai falar agora e o vai a facer moito mellor do que eu poda decir, así que moitas gracias e cando queiras. Moitas gracias pola invitación e a posibilidade de estar aquí compartindo cos meus colegas dos que estou verdadeiramente, teño que decir así con toda sinceridade, aprendendo todo, realmente. Gracias tamén a Concha pola súa presentación, coñecémonos hai moitos anos, é verdadeiramente un gusto estar con ela nesta ocasión, tamén pola súa presentación. Estaba un pouco despistada de como enfocar inicialmente esta intervención. Comenzaba por evocar a Constitución de 1931 que, inspirándose na Carta de Atenas, froito da primeira Conferencia Internacional de Arquitectos e Técnicos de Monumentos Históricos, introduce no artículo 45 unha concepción da cultura que situaba a España na cabeza dos países occidentais no que se refería á tutela legal do seu patrimonio, ao declarar: toda la riqueza artística e histórica de un país, sea quien fuere su dueño, constituye el tesoro cultural de la nación. Esta visión democrática da cultura e da tutela do patrimonio cultural é pedra de toque na reivindicación das xoias artísticas como pertencentes a todos nós e temos, por tanto, a obriga de conservarlas e defenderlas. Neste principio, quixera marcar precisamente o legado Valle Inclán da Universidade de Compostela, da Universidade de Santiago de Compostela, que participa, por outra parte, de cheo nas cuestións que se debaten nestas xornadas, pero non sendo experta nesta problemática, o meu propósito é moito máis modesto e vou formular atendendo a un doble obxectivo. Primeiro, describir o patrimonio valleinclaniano existente na USC, é marcado na categoría de ben mobles, que conforma, por un lado, un arquivo privado depositado nunha institución pública e, por outro, de fondos propios da institución que xestionan desde o punto de vista académico a Cátedra Valle Inclán e o Grupo de Investigación Valle Inclán, respectivamente. E vou agrupar este patrimonio en tres bloques. Primeiro, a totalidade do legado manuscrito de Valle Inclán, hoxe indexado e catalogado nunha base de datos ad hoc, a que vou referirme nuns minutos. 2, a biblioteca persoal de Ramón del Valle Inclán, mellor dito, 3/4 partes da totalidade, depositada desde abril de 2018 na Biblioteca Xeral. 3, o Fondo Documental Bibliográfico, Gráfico e Iconográfico reunido no Archivo Digital Valle Inclán 1878-1936 online desde decembro de 2018, no que vou falar tamén dentro dun minuto. O segundo obxectivo
é mostrar dous recursos digitais que o Gibius, e o Grupo de Investigación Valle Inclán, en diante sempre mencionarei no polo acrónimo, desenvolveu nestes últimos anos para facilitar o acceso, estudo e difusión deste excepcional corpus valleinclaniano, manuscrito e impreso, considerado actualmente o máis completo dos existentes. Este patrimonio é froito da converxencia do traballo levado a cabo en varios frentes pola Cátedra Valle Inclán e a labor investigadora desenvolvida polo Grupo de Investigación Valle Inclán ao longo dos máis de 20 anos da súa existencia, que, contrariamente ao que di Gardel, son non pouca cousa. Direi a modo de preámbulo que o Gibius formouse ao beiro dun proxecto de investigación subvencionado pola Xunta de Galicia e desde esa data, 1994 concretamente, tuvo unha composición estable no seu núcleo de profesores e na súa dirección, e cos cambios, por outra parte, lóxicos dos seus restantes integrantes, pero mantuvo unha trayectoria e actividades ininterrumpida grazas ao financiamento acadado por sucesivos proxectos I+D+I das convocatorias públicas nacionais e autonómicas. Conta, ademais, con axudas puntuais xestionadas por outras vías, por exemplo, contratos con empresas, e complementariamente, desde o ano 2002, dispón dun modesto financiamento da Cátedra Valle Inclán. Precisamente a Cátedra naceu nesa data co obxecto de proporcionar un marco de integración e apoio á tarefa de investigación, actividades e proxectos do Gibius, e se ben é certo que a Cátedra Valle Inclán desenvolve as súas propias iniciativas e actividades, está financiada no marco do Programa Universidades do Grupo Santander. Estas actividades amplían e completan as propiciadas polo propio Gibius, seminarios, congresos, exposicións, pero as dúas, tanto a cátedra como o grupo, confluen no común propósito de promover e difundir a obra de Ramón del Valle Inclán, potenciando os estudios valleinclanianos. A tal fin, impulsamos con carácter formativo o Seminario Permanente Valle Inclán, que ao longo do ano académico proporciona aos seus participantes a oportunidade de debater, traballar con recoñecidos valleinclanistas ou outros expertos en metodoloxías que alimentan, por outra parte, as liñas de investigación do grupo. Por outra, desde 2005 formalizouse a creación dunha colección propia con selo editorial adscrito ao Servicio de Publicacións de AUSC, e chamase Biblioteca da Cátedra Valle Inclán, e a finalidade desta biblioteca é servir de canle e difusión universitaria da investigación en torno á figura e obra do escritor, con dúas liñas básicas editoriais, edicións de diferente tipo e monografías con diferentes metodoloxías, 11 títulos publicados ata hoxe. Desde abril de 2009, dispoñemos do portal institucional Cátedra Valle Inclán na Biblioteca Virtual Miguel de Cervantes, medio de amplia difusión dos nosos traballos biobibliográficos e iconografía, ampliando no 2017 con unha biblioteca virtual que recolle 30 títulos orixinais do autor digitalizados e de uso libre, máis ilustracións e outros materiais. Non sei se vale a pena entrar, pero en todo caso é simplemente para que podan ver o inicio deste... Aí está. É simplemente o inicio, e para que vexen efectivamente que hai unha biblioteca virtual, hai bibliografía, hai códigos, hai un catálogo e hai, sobre todo, moitas imaxes hai concretamente. Que fixen mal, me parece. Así está. Todo isto que acabo de decir non é con fines promocionais, senón porque o Gibius e a Cátedra actuaron como plataformas para acadar e xestionar no marco da USC e como asesoramento dos seus servicios xurídicos este fondo valleinclaniano ao que ao principio referíame. E vou empezar polo corpus manuscrito. A pregunta é que o corpus manuscrito de Valle Inclán. O chamado legado Valle Inclán Alsina é froito dun convenio asinado polo USC, coa mediación precisamente da Cátedra, coa familia Valle Inclán Alsina, e constitúe unha parte sustancial do patrimonio valleinclaniano que custodia a nosa universidade, cuxo estudio e difusión encomendóusenos expresamente ao Grupo de Investigación Valle Inclán. É dicir, estamos a falar dun excepcional arquivo privado que xestiona o USC a través da Cátedra Valle Inclán, desde o punto de vista académico, claro está, de acordo con os termos dese mesmo convenio. Parece unha obviedade preguntarse por que os arquivos privados de escritores son tan valorados se raras veces conteñen unha obra que supere as xa publicadas. O escritor austríaco Stefan Zweig respondía a esta pregunta
ao tratar de explicar nun teatro de Bos Aires, ante un auditorio de máis de 1.500 persoas, o misterio da creación artística. E vou tomar má liberdade de parafrasear aquela conferencia para tentar expor por que os manuscritos de Valle Inclán, que hoxe custodia o USC, son para a nosa universidade un privilexio e un orgullo, e para o Gibius un lujazo dispor en exclusiva deste fondo. Decía Zweig que toda creación ten que plasmarse, es decir, materializarse en formas tangibles para que as comprendamos. Por tanto, un cadro de quedar pintado sobre un soporte, é dicir, obviedad, por tanto, unha escultura ten que modelarse en pedra, bronce ou ferro, e aquí onde os que non somos artistas podemos achegarnos ao proceso de creación artística, pois é precisamente ese momento breve de transición da idea á súa realización artística o instante que ás veces podemos observar. E podemos observar cando se nos abre unha especie de fisgoa e achamos a posibilidade de descubrir algo do segredo do artista mediante as pegadas que deixa ao realizar a súa tarefa. Estas pegadas son os seus traballos previos, por exemplo, os primeiros bosquexos que o pintor fai dos seus cuadros, os manuscritos, borradores, concretamente dun poeta ou dun músico. Este ven sendo o fío de Ariadna que nos permite atopar o noso camiño de retorno a orixen nese misterioso labirinto da creación. E, por fortuna, atopamos tales documentos nos nosos artistas máis grandes. Non temos máis que pensar no Guernica, nos bosquexos do Guernica, cando contemplamos esos bosquexos e os dibuxos, dámonos de conta de por que Picasso rexeitou isto, destacou aquel outro, por que centrouse unha figura e non se centrou noutra. Neste caso, non só estamos ante unha obra concluída, sino que participamos dese proceso da súa creación e compartimos algo dos pensamentos e visións do artistas, aínda que sexa mínimamente. Isto sucede cos manuscritos dun autor, neste caso de Valle Inclán. En este punto, podía saltarnos unha dúbida, porque que moitas veces nos plantexamos, non é atrevido, por exemplo, coarse no obradoiro pechado dun artista, ou non sería mellor preguntarse, se preguntan algúns, destruir eses ensaios e mostrar simplemente a obra acabada. Bueno, se isto alguén se o pregunta, ou se non o pregunta, non o pregunta ninguén, porque o propio Valle Inclán, xa en 1920, dounos unha resposta inequívoca, porque soubo ver con lucidez a importancia destes materiais. Materiais de refugallo, chamoulles alguén, e o interese de coñecer ese proceso de creación, decía Valle, mostrando así a súa conciencia de creador. Non temos máis que lembrar unha reflexión a que acudín en máis dunha ocasión que o escritor pon en boca dun dos personaxes máis emblemáticos da súa creación, o Marqués de Bradomín, que na escena 14 de Luces de Bohemia dille a Rubén Darío: «Querido Rubén, los versos deberían publicarse con todo su proceso, desde los que usted llama monstruos hasta la manera definitiva. Tendríamos entonces un valor como las pruebas de Aguafuerte». Aquí está expresada de forma meridiana a importancia que Valle confire ao proceso de escritura en todas as súas facetas, anticipándose ao valor que a crítica hoxe outorga aos manuscritos literarios contemporáneos. Non foi do Ramón o único que comprendeu o interese destes materiais. Outros escritores foron tamén conscientes da súa importancia e, en algúns casos, por vontade expresa do artista, os seus arquivos incorporáronse baixo diferentes formas de cesión a bibliotecas, fundacións ou centros de investigación que supan da custodia, conservación, estudio e difusión. Desto falouse esta mañán precisamente. Deste xeito, hoxe é obxecto de culto, fetixe para os coleccionistas, un tesouro para investigadores, o que hai pouco máis dun século ocultábase aos ollos alleos porque constituía precisamente o obradoiro do escritor, é dicir, contiña as probas de Augaforte, todos aqueles materiais en diferentes estados de redacción que mostraban os tanteos, dúbidas, rectificación ou escrituras realizadas polo autor e, polo tanto, interpretábanse como a debilidade do xenio que parecía con iso perder a súa categoría de tal ou que, ao menos, atentaban contra a concepción romántica da creación literaria asociada ao concepto de inspiración. A realidade é moi outra. Un autor que non se desfai dos materiais previos á obra concluída indica que aqueles seguen tendo para él algún tipo de valor, para reutilizarlos, para completarlos, para volver sobre elos, quen sabe, non? O caso é que mesmo quen expresou o seu desexo de desfacerse deles, de todos esses materiais de traballo, Kafka, como todos sabemos, é un exemplo ben coñecido, encargou a outros a súa destrucción. Por qué? A resposta non é unívoca,
pero o que me importa salientar é que aqueles documentos sobreviviron felizmente ao seu autor. Neste punto é cando desenvolven un fundamental papel aos testamenteiros ou herdeiros dun artista. E hai quen é plenamente consciente do tesouro que lles tocou salvagardar e faino co maior celo, e hai quen, no extremo oposto, dispersouno e convérteo, ademais, en moneda de cambio, do que falamos precisamente hoxe tamén ao mediodía. Paradigmático do primeiro tipo de escrito e, consecuentemente, merecedor de eloxio tamén foron os herdeiros Valle Inclán Alsina, e beneficiare desta actitude a Universidade de Compostela. E de resultas tamén a Cátedra Valle Inclán. En decembro de 2007, a USC asinaba un primeiro convenio cos herdeiros de Valle Inclán, en virtude do cal se daba acceso á cátedra aos fondos manuscritos do escritor en soporte digital, para que se encargara Ojibius do seu estudio e posterior publicación en ediciones facsimilares na colección da Biblioteca da Cátedra. Este acordo que impulsou entón dona Mercedes Alsina Gómez Ulla fíxose público o 28 de febreiro do ano 2008. Este legado, despois de diversas vicisitudes, entre elas a de ser expoliado na Guerra Civil Española sen saber con certeza as súas consecuencias, pasou, tras a morte de Josefina Blanco, esposa de Valle Inclán, ás mans do seu fillo Carlos de Valle Inclán Blanco, que, como custodio de todo este arquivo, reservouno da súa dispersión. A súa viúva, precisamente, Mercedes Alsina Gómez Ulla, e os seus sucesores, seguindo a mesma pauta, confiaron a Cátedra Valle Inclán os manuscritos do escritor. Debo aclarar que até o 20 de novembro de 2009 dispuxemos de fondo manuscrito exclusivamente en soporte digital, pero en maio de 2009 rubricouse un segundo convenio polo cal se procedía ao traspaso dos materiais orixinais á USC. A partir dese momento, Joaquín del Valle Inclán e Maseu revisamos o inventario dos manuscritos, o inventario familiar e outros documentos a fin de proceder ao seu traslado e depósito na nosa universidade, traslado que se fixo o 20 de novembro finalmente, con todas as seguridades e as condicións requeridas. De modo que os manuscritos orixinais de Valle Inclán, 5.000 páxinas autógrafas e outros documentos, están depositados na caixa forte do USC e, como primeira medida, o persoal especializado abordou a esencial tarefa de acondicionarlos de acordo coas normas de uso para a conservación desta clase de materiais, tipos de papel, cartafol, formatos, etc. Todo este proceso prolongouse perante un ano e foi gravado na súa integridade. O acceso quedou restringido nos usos previstos nos mencionados convenios, baixo a supervisión sempre da dirección da Cátedra Valle Inclán e da directora da Biblioteca Xeral. É hora de explicar o contido deste arquivo Valle Inclán Alsina, como enfrontamos o estudio, edición e a súa posterior conversión a unha base de datos. Na cita de Luces de Bohemia chamábase a este material probas de agua forte, e isto exactamente o que contén este arquivo, os manuscritos de traballo, materiais en ebullición, defíneos a xenetista francesa Almuz Grésillon, non só de obras literarias de Valle Inclán editadas, en este caso topamos sempre con o primeiro elo desa cadea xenética que hasta entón descoñecíamos absolutamente, senón tamén de textos en distintas fases de redacción totalmente descoñecidos ata hoxe. Por exemplo, aí teñen dúas fases distintas, moi distintas de creación, unha primeira que é un borrador, unha segunda que é prácticamente unha posta en limpo, pero tamén temos, por exemplo, vocabularios. Valle Inclán era un obseso verdadeiramente do termo preciso, suxerente, e demostra ese interese nesa existencia de vocabularios que continúan aquí. Atopamos esquemas, como que están vendo, que moitas veces están tachados porque repite, moitas veces recolle un mesmo esquema e repite en diferentes momentos con variantes sempre. Vemos tamén en algunhas ocasiones anuncios de textos inéditos que moitas veces nunca pasaron efectivamente dunha primeira fase de redacción, notas concretamente relacionadas co proceso de creación de algúns de sus textos máis emblemáticos, en este caso refírese a Bradomín. En outras ocasións atopamos galeradas das súas obras, por tanto, galeradas, fíxense como están retocadas, anotadas e demais, corrixidas. Esta especie de corrección obsesiva do escritor obedece igualmente a eso o que
el mesmo chamou a fiebre del estilo, é dicir, estaba verdadeiramente abducido por esa necesidade de perfección e da obra ben feita. Vemos efectivamente como engade, como tacha, como reformula e como modifica tamén a propia paxinación. Valle Inclán solía paxinar a priori, antes de poñerse a escribir. En casos, cando tiña que intercalar unha páxina, o que facía era repaxinar, e repaxinaba casi sempre no centro da plana, que ás veces tamén era indicativo de que estaba en unha fase de redacción final. Aí teñen, por exemplo, outra das manifestacións, non é letra de Valle, sino da súa dona, Josefina Blanco, que facía os traslados para imprenta, é dicir, pasaba limpo aos textos de Valle Inclán, pero tamén podemos ver en esta imaxe como Valle Inclán aínda anotaba, porque esta sí é letra de Valle Inclán, como anotaba por enriba da propia copia de Josefina. Atopamos igualmente primeiras edicións como Romance de Lobos, concretamente unha primeira edición anotada por Valle Inclán. É dicir, é moi interesante este tipo de anotacións porque son sumamente reveladoras do que pretendía o escritor. Sempre se di que Valle Inclán estas obras non estaban concebidas para ser representadas, sí que o estaban. Non solamente estrenou Águila de Blasón, sino que todas estas anotacións están orientadas precisamente a unha suposta posta en escena desta obra. E Valle Inclán o que fai é simplificar. Como utiliza tanto os colectivos, utiliza unha acción moi dinámica, o que fai normalmente é simplificar, suprimir acotacións, suprimir movimento de personaxes, suprimir os colectivos, é dicir, facer que esa obra se poda convertir nunha obra escenificable. Atopamos igualmente cuadernos, concretamente cuadernos de viaxe. Este cuaderno é sumamente significativo porque o que Valle Inclán levou consigo cando foi ao frente de guerra francés como corresponsal de guerra, frente aliado cerca de los Vosgos, de toda a zona de Reims, que deixa testemunha desa estadía de 2 meses, desa testemunha neste pequeno cuaderniño que é minúsculo, pero que tivemos privilexio verdadeiramente, porque creo que é un privilexio de poder editalo e que foi o que antes Concha mencionaba como Premio Nacional de Ediciones Universitarias. Temos, por exemplo, cando nos acercamos a este arquivo con esas 5.000 páxinas, como decía, este legado ofrece respostas a moitísimos interrogantes que a ausencia de materiais manuscritos de Valle Inclán suscitaba e axuda a reconstruir a xénese, como decía antes, de obras e a entender as súas complexas estrategias de escritura, pero presentan outras moitas incógnitas que, efectivamente, nos temos que afrontar. Estes materiais, ademais, dannos oportunidades de comprobar que Valle Inclán documentábase, que acudía a fontes históricas, que estaba nos lugares onde tiña que estar, que tomaba notas meticulosas, ou non tan meticulosas, porque nos outros casos son notas moi rápidas, casi telegráficas. Todo isto permítenos comprobar que preparaba as súas conferencias, elaboraba glosarios, anotaba as súas expresións de viaxe en estes pequenos cuadernos. Pero os autógrafos proporcionan, ademais, información diversa e complementaria das que se obteñen da súa propia lectura. Impórtanos o tipo de papel que usaba, porque son marcas, como comentaba esta mañá precisamente Concha, o tipo de follas que utilizaba. Reutilizaba moitas veces sobres e facturas, cuyo anverso en branco serve tamén como espacio gráfico. Valle Inclán usaba de forma habitual lápis e pluma negra, que ás veces combinaba, e con menor frecuencia recorría ao lápis vermello ou azul para numerar as páxinas no centro da plana, como antes mencionaba. Hai que pensar que Valle Inclán era manco, e que, por tanto, para escribir necesitaba apoiar o papel nunha superficie e que non podía suxeitar máis que con a mesma man con que escribía ese mismo cuaderno ou esa mesma cuartilla, e que, por tanto, necesitaba, por outra parte, tinta e tinteiro, de modo que a cousa non era fácil. É dicir, escribía na cama, eso din, moitas hai fotografías que parece que o confirman, pero tiña que ter un apoio necesariamente porque non podía facelo de outro xeito, non? A escritura, por outra banda, a escritura de Valle Inclán non adoita presentar graves problemas de desciframiento, sempre cando teñamos certa familiaridade coa súa grafía, ortografía e, sobre todo, co peculiar sistema de puntuación. Non emprega nunca códigos secretos nin abreviaturas. Usa, sin embargo, o espacio gráfico dunha maneira relativamente limpa, porque
hai anotacións nos márxenes concretamente, como vimos antes e como vamos nesta páxina, pero sobre todo hai moitísimas tachaduras. Valle-Inclán tacha, reescribe, tacha e sobrescribe, infraescribe, é dicir, que utiliza moitas veces a páxina con correccións constantes. E aquí imos ver tamén algunas páxinas, sin embargo, que están moito máis limpias. A facilidade de lectura dos manuscritos de Valle-Inclán hasta certo punto é engañosa, porque leemos e comprendemos literalmente o que cada unidade redaccional efectivamente di, pero esas unidades non están illadas, forman parte dun conxunto que varía na súa amplitude, porque están reunidas en cartafoles. De modo que estes cartafoles están numerados e teñen un sentido unitario ás veces e dialogan entre sí, pero os manuscritos non están datados, ningún, de modo que ordenarlos coherentemente resulta unha tarefa difícil e, de feito, na ordenación orixinal que afrontou Carlos de Valle-Inclán, por tanto, non sabemos cal era a ordenación do propio Valle-Inclán, esa ordenación orixinal fixo xa con un criterio, en todo caso, que nos descoñecemos, pero podemos interpretalo, fixo xa un intento de primeira ordenación e nas unidades que ele agrupou falta moitas veces como os engarces, que non necesariamente que se perderan, sino que poden estar noutros cartafols, e de feito é o que estamos comprobando. Ben, entonces, no legado Valle-Inclán achamos, sobre todo, textos que no primeiro momento resultan verdadeiramente sorprendentes, porque non tiñamos nin idea da existencia deste legado. De xeito que podemos atopar páxinas de Luces de Bohemia, podemos atopar páxinas de Tirano Banderas, podemos atopar, comparando aquí La Rosa de Papel con este texto, xa que está prácticamente preparado para imprenta, con esa paxinación no centro da plana. Vemos esas galeradas que, por tanto, xa pasaron polo proceso de impresión, ou sea, pola imprenta e demais. De feito que todo este legado nos deixa aproximarnos a unha realidade hasta o ano 2009, verdadeiramente 2007, nesa versión digitalizada, 2009 nesa versión original, atopamos, por tanto, títulos descoñecidos como Las mujeres de Sálvora, El beato Estrellín, El rei ciego, Caminos y destinos, El auto de Don Juan. Nunca veron a luz estes textos, pero para nós son un auténtico tesoro, son o obradoiro, como decía antes, do escritor, porque ali vemos as dúbidas do escritor entre páxina e páxina, blanco e blanco, porque albiscamos tamén os centros de tachaduras, detrás desos centros de tachaduras as rectificacións, pódese ler case sempre detrás dunha tachadura o que escribiu inicialmente Valle-Inclán, e todo eso fala desa insatisfacción que levouno a repetir, a perfeccionar, a mellorar. Cada páxina, por tanto, é para nós un descubrimento e todas forman unha especie de fascinante quebracabezas que hai que reconstruir peza a peza, tarefa indispensable para proceder de forma paulatina á edición facsímile dos manuscritos na Biblioteca Valle-Inclán, na que publicamos xa 3 ediciones de manuscritos inéditos, entre eles ese cuaderno de notas antes comentado, e diversos artigos aparecidos en revistas especializadas, en colectáneas, presentadas en congresos e demais, e, sobre todo, acabase de presentar unha tese de doutoramento que é un dossier genético del ruedo ibérico formado por 3.152 páxinas, que creo que é un paso enorme para aproximarnos precisamente a eses procesos de escritura de Valle-Inclán tan desconocidos. Para chegar a esta fase editorial, comportaba enfrontar previamente ou en paralelo, como realmente fixemos, outras tarefas realizadas polo Gibius, recurrindo ás novas tecnoloxías. Novas tecnologías que tiñan como horizonte o deseño e a posta en marcha dunha base de datos ad hoc, plataforma imprescindible para indexar e catalogar todo este fondo manuscrito, cuxa organización orixinal, como decía antes, descoñecemos. Dito isto, como primeira fase de aproximación a este obxectivo, procedimos á digitalización profesional da integridade do legado Valle-Inclán Alsina, que garantise a súa fiel reproducción, pensando tanto na súa salvagarda como no seu manexo, estudio e edición. Esta tarefa, na que se empregaron 4 meses, arroxa un total de 14.462 imágenes en recto e verso que dan fe da amplitude e complexidade do corpus que temos entre mans. Non sería posible acadar... Perdón, se me foi a páxina.
decía que non sería posible acadar esta finalidade, este obxectivo, digo eu, se non contáramos con outras axudas, se non contáramos concretamente con esta base de datos e con os instrumentos para facelos. Cal é o obxectivo desta base de datos? Está aí descifrar, por unha parte, analizar e editar os materiais conservados no legado Valle Inclán Alsina, almacenar e salvagardar o legado con apoio de ferramentas informáticas e soporte técnico específico, e como requisitos necesítase unha formación específica, e sobre todo en Critique Genétique, porque para tratar os manuscritos, como ben se sabe, non é o mesmo que traballar sobre os impresos e, por tanto, se exixe unha formación específica e, por eso, participamos en numerosos workshops en diferentes cidades e universidades para adquirir esa formación necesaria para afrontar esta base de datos, que foi diseñada por nos mesmos a partir de uns principios bastante simples, por outra parte. Eso tamén supuso a modificación e rectificación desa base de datos para conseguir un modelo idóneo. Cales eran os obxectivos particulares desa base de datos de manuscritos? Ofrecer esa descripción material e textual, cada unha das follas concretamente indexadas, a partir de campos, dunha serie de campos que a su vez desplegan tablas que non podemos ser aquí porque non temos, os manuscritos neste momento non son ni siquiera de exposición pública, co cal non podo traer a base de datos previamente dita, senón simplemente a descripción. O que queríamos é realizar búsquedas na totalidade dos campos e, por tanto, crear efectivamente un diálogo entre os diferentes campos que permitisen esa conversa e executar tamén búsquedas textuais para que conectasen co corpus impreso recollido no Archivo Digital Valle Inclán e así ampliaríamos os resultados deste corpus. Esta é unha ficha inicial, esta é unha ficha, a ficha actual que leva sempre, como ven, unha imaxe, esta é unha imaxe reproducida da páxina concreta que forma parte dun cartafol, por tanto, é páxina a páxina, e despois os campos están predeterminados nas súas seleccións, porque ante uns manuscritos non saberíamos realmente moitas veces que buscar, porque o corpus é tan amplio que non saberíamos, impreso sí que podemos sistematizar a priori, pero en manuscritos é difícil sistematizar hasta que se ten todo absolutamente catalogado e digitalizado, co cal os campos efectivamente permiten un abano de posibilidades, pero limitadas para que se produzcan menos erros e, ademais, vai acompañado, por outra parte, de un campo novo que é obra asociada, é dicir, textos, ou mellor dito, materiais de traballo de Valle Inclán, que podemos asocialos con obras editadas polo escritor ou que podemos asocialos con textos editados na prensa ou en forma de libro do escritor, co cal tamén ampliamos esas relacións intertextuais que en Valle Inclán son tan significativas. E, ademais, aspiramos tamén á transcripción, é dicir, que a transcripción é o último paso, e despois a conversión da transcripción, unha transcripción codificada en a linguaxe TI. De xeito que esta é a parte aínda máis en un estado máis primario, porque sí que exixe unha formación de personal lenta, prolongada no tempo, e lento todo o proceso, e o que temos feito íntegramente as dúas primeiras partes, é dicir, toda a catalogación das 14.000 non, neste momento hai un 88% catalogado e indexado está todo, e agora entraríamos nesta última fase, efectivamente, deste arquivo. En suma, cando falamos deste arquivo, e paso despois ao seguinte paso, cando falamos deste arquivo, non albergamos dúbidas xa sobre o interese de publicar os documentos inéditos dun autor, de calquera autor, que non deixase preparados expresamente para a súa publicación e, por tanto, que estean en distintos graos de elaboración, porque o seu valor documental é incuestionable. Pero tamén sabemos que non se pode tratar como os materiais impresos, porque editar os manuscritos, o editor non se pode arrogar, o editor non se pode arrogar verdadeiramente o papel de autor, e, por tanto, temos que ser, nese caso, sumamente cuidadosos. Paso directamente á biblioteca, ao segundo bloque, que é a Biblioteca de Ramón del Valle Inclán,
que de momento está sin catalogar, que neste caso é un depósito a través dun comodato feito por Fernando Miguel Javier del Valle Inclán Alsina, herdeiros do escritor, que temos en este caso, que o comodato fixose en marzo de 2018, que o traslado fixo en abril de 2018, e que está pendente efectivamente da catalogación desta biblioteca, que ten 4.500 volúmenes e 600 libros adicados, ademais que tamén, como falou esta mañá Concha, por iso preguntaba eu das marcas, porque me parece sumamente interesante para esta catalogación tamén. Eso significa que a Universidade incrementa o seu patrimonio valleinclán coa incorporación desta biblioteca, que por outra parte nos revela que leía Valle Inclán, que lle interesaba Valle Inclán en moitísimos niveles, filosofía, literatura, historia, esoterismo, é dicir, hai unha cantidade de obras que resultan enormemente reveladoras e que explican, por outra parte, as súas inquedanzas e os seus intereses. A outra banda é o corpus impreso de Valle Inclán, 1838-1936, bibliografía, documentación e iconografía. Simplemente vou pasar moi rapidamente para que vexan un muestrario simplemente do que temos na Biblioteca Xeral, na Biblioteca da OSC concretamente, na Biblioteca de Filoloxía, con toda a casuística que presentan a obra de Valle Inclán, que é unha casuística enormemente complexa, editorialmente falando, e que reúne neste caso máis de 195 edicións e que, por outra parte, recolle prensa e libro, pero tamén entrevistas, conferencias, cartas. Estes son moitos dos libros que nos permiten ver ademais o diseño, as ilustracións, o gusto por as letras capitulares, tiña tipografías propias, o cal fala do interese do diseño gráfico concretamente, as variables, as variantes das súas obras, as diferentes cubertas que utiliza para un mesmo texto. É dicir, todo isto son unha proba da importancia que Valle Inclán concede ao contido, pero tamén ao soporte artísticamente falando. E o Arquivo Digital Valle Inclán, que está, como se indica aí, con apoio de todos estes proxectos de investigación subvencionados e tamén pola Xunta de Galicia, este arquivo, que vou abrir directamente, este arquivo contén neste momento 80.000 imaxes digitalizadas, contén 4.500 documentos neste caso que crean un enorme diálogo entre todos eles, de xeito que cada un destas figuras é un vínculo que leva a obras, concretamente a documentación, traducións de obras propias, agentes e organismos, iconografía e ilustracións. Estes son os 6 apartados que ten este arquivo, que aparece en 3 linguas e que ten dúas formas de navegación. Unha forma, concretamente, que é dun usuario común que navega simplemente buscando entretenimiento ou curiosidade, e un usuario registrado, concretamente, que permite neste caso que con un sistema moi simple permite incorporarse a este arquivo e baixar concretamente PDFs e facer búsquedas textuais que poden exportarse e, por tanto, para quen este a facer unha tese, un artigo, o que ten son as citas textuais de Valle Inclán que están contextualizadas no seu contexto concreto e que están localizadas na obra a que pertencen con todos os detalles desa mesma obra. Como os textos de Valle Inclán, é dicir, a obra pódese ler e, desde o punto de vista digital, lese tamén, é dicir, que as buscas textuais podense ler directamente, non ocorre o mesmo cos textos de prensa. Entón, tivemos que facer transcricións. Entre o mes de febreiro do ano pasado e o mes de xuño do ano pasado, fixemos 43.000 páxinas transcritas da obra de Valle Inclán en sistema non un lenguaje TI, sino en TXTs. De xeito que sempre se reproducen do mesmo xeito, da mesma maneira. Entón, temos aquí, concretamente, se hubo a obras, en concreto, aparecen toda a relación de obras de Valle Inclán. E cando entramos nunha destas obras, en concreto, cando entramos en calquera delas, si entra, claro, aí está,
o que van asociados cos textos de prensa, de xeito que construímos as historias textuais de cada obra, é dicir, os procesos de creación, desde o primeiro texto desa mesma obra hasta a última edición que fixo en vida do autor. Sempre estou a falar do límite de 1936, por tanto, sempre en vida do autor. Cada un destes textos, a súa vez, levan concretamente as diferentes versións que teñen en cada periódico, porque Valle Inclán publicaba, supoño que moitas veces por cuestión económica, publicaba en diferentes periódicos, eso supoñía, cada publicación supoñía un ingreso económico, non? Por tanto, publicaba en diferentes periódicos e moitas veces o mismo texto pode ter hasta 10, 12, 15 publicacións en periódicos diferentes, que ás veces cambia o título, pero non solamente cambia o título, é que cambia moitas veces as variantes, cambia, é dicir, hai variantes textuais constantemente, o que quere dicir que non se conforma nunca ca primeira versión dun texto. Cada ficha, concretamente, neste caso, texto fragmento non, un momento, obras outra vez, porque quería enseñarles unha ficha simplemente para que podan ver a Águila de Blasón, aquí está. Entón, aí está, Águila de Blasón aparece con cada un o proceso todo de creación. A primeira versión periodística, a edición de 1907, que é a primeira, a versión de 1915, a versión de 1922. E todas elas están digitalizadas, xito que cando se pica na digitalización pode verse íntegra, pero íntegra do texto original e ademais transcrita. E todo eso, toda esa información crúzase. E crúzase ademais con un apartado que pareceme sumamente significativo e que é moi pouco común nas bases de datos, que é precisamente, estou volvendo para atrás porque non estou registrada, non consegui antes registrarme, entón non dou movido os desplegables como ten que ser, non? Hai unha parte que é moi interesante, que é agentes e organismos, despois iconografía, pero agentes e organismos ao remato, agentes e organismos, é dicir, o que parecenos moi interesante é que mostrar a relación de Valle Inclán con todas aquelas persoas que tiveron trato literariamente falando con el. Por exemplo, cartas, o sea, os emisores desas cartas, os receptores desas cartas, por outra parte, entrevistadores, é dicir, xornalistas, de diferentes de todos os periódicos con que mantivo relación a través de recollida de conferencias, a través de recollida de entrevistas, pintores, ilustradores, dibuixantes, caricaturistas. Valle Inclán é o autor máis caricaturizado da súa época, non extraña tampouco, non, porque ten un físico que se prestaba para eso, pero tamén dos máis retratados, porque os grandes pintores da época retrataron tamén a Valle Inclán. E todo eso está na parte de ilustracións, e na parte de, aquí concretamente, nestas figuras aparecen asociadas sempre ca relación que mantiveron con Valle Inclán e reproducen o texto que mantén esta relación, máis toda a información, máis todos os datos bibliográficos que teñen relación con esa, o sea, que definen ese texto. Isto pasa con todos os axentes, pero tamén con os organismos. Organismos, nese caso, que todas aquelas institucións que mantiveron unha relación con Valle Inclán, desde concretamente organismos ou institucións, Ateneo de Madrid, Ministerio de Exteriores, é dicir, patrimonio, por exemplo, patrimonio artístico do que foi director dos Palacios de Aranjuez, por exemplo, de la Academia de Roma, é dicir, toda serie de elementos están aí a través da documentación que Valle Inclán xerou e a través, por tanto, de toda a relación que mantivo a través de cartas, de oficios, de memorias e demais con todos estes autores. E, por último, temos a parte de ilustracións relacionadas ca súa obra. E aí están, como decía antes, o diseño de Valle Inclán. Valle Inclán foi un gran innovador do deseño gráfico, xunto con outros autores da súa época, como Juan Ramón Jiménez, verdadeiramente preocupouse tanto, como decía antes, do soporte como do contido. Neste arquivo digital Valle Inclán, nós tamén incorporamos esas imágenes que extraímos, digitalizamos de cada un dos libros, e que se mostran, ademais, de forma cronolóxica, de modo que picando aquí concretamente imos a esa ilustración que está neste caso é dunha cuberta, ano e dato de información, ano 1899, é unha ilustración, ilustrador, nombre de ilustrador, e define, por tanto, todo o contido desa obra e así sucesivamente de todas as ilustracións. Todo isto supuxo, e remato, un traballo de 5 anos. 5 anos
continuado realmente con unha persona dedicada exclusivamente a isto, con un equipo interdisciplinar. Traballamos con xente do Laboratorio de Datos Informáticos da Coruña, da Universidade da Coruña, encabezado por Ángeles Saavedra. No noso caso, é cun equipo académico formado por 4 persoas máis eu, e unha delas, Carmen Vílchez, foi un pouco a mediadora e tamén a xestora, que ora é a xestora desta administradora, máis ben desta base, desta arquivo digital, porque máis que unha base de datos é unha ferramenta de traballo, unha ferramenta de investigación. Nos aspirábamos a facer unha especie de modelo de arquivo de autor. Creo que nese sentido aporta, ainda que cando comenzamos hai 5 anos non había prácticamente nada e hoxe hai moitas cousas, ten aportacións que creo que outros arquivos de autor non acabaron aínda, non? Entón, Carmen Vílchez fixo unha tarefa ímproba, tremenda de traballo, establecendo nexos entre o grupo informático, o equipo informático e o equipo académico, porque teño que decirlo, non sabíamos nada. Aprendímolo todo, tivemos que aprender a marchas forzadas, porque ao principio, cando nos preguntaron que queredes, nos dixemos simplemente todo. E que todo? Pois todo. Pero concretar ese todo foi un ano inteiro para aprender un pouco, colocarnos no sitio deles, eles no noso, e podernos entender e conseguir facer este arquivo que acaban de darlle o Premio de Investigación, o Premio de Humanidades Digitales Hispánicas, que imos recoller precisamente o premio o próximo xoves. Bueno, eu estenderíame máis porque teño moito que contar, pero non me van deixar, así que moitas gracias a todos. Non sei se seguimos, preferides algunha pregunta agora, deixámolas todas po final, vamos un pouco atrasados, casi será mellor que sigamos e deixemos todo para o final. Vale. Podes quedar. Podo quedar? Quero dicir que podes quedar hasta o final. Sí, sí. Bueno, pois, se vos parece... Baixo, entón, esperad. Sí. Pechar. Pechar. Despois apuesto, vale. Gracias. Bueno, a comisión organizadora verá que decirlle que a próxima vez nos deixe máis tempo. Isto é o primeiro que temos que anotar. Aproveito, mentras Gabriel coloca aí as súas diapositivas, para presentar a Gabriel Quiroga, o que fago con un gran gusto, porque durante os últimos anos compartimos xunto con Bieito moitas horas de traballo aquí no Consello da Cultura Galega e polas cafeterías máis ben que aquí dentro, e, bueno, intentando que dende aquí se fixeran cousas a favor das bibliotecas, dos arquivos e dos museos de Galicia. Gabriel é unha persoa ben coñecida, licenciado en Xeografía e Historia pola Universidade de Santiago, ten unha longa carreira profesional, primeiro na Universidade de Santiago e despois, bueno, xa dentro do Corpo Superior de Arquivos da Xunta de Galicia, ocupou moitos postos no Servicio de Arquivos, na Subdirección Xeral de Arquivos, no Arquivo de Galicia, no Arquivo do Reino de Galicia. Estes dous últimos arquivos son dous centros de referencia para o patrimonio galego e os dous foron dirixidos en determinados períodos por el. Dentro deste traballo teño tamén que salientar as súas publicacións no ámbito da historia e no ámbito da arquivística e tamén a súa participación e dirección na publicación de instrumentos arquivísticos, catálogos de exposicións, etc. Por outra parte, como algúns de nós nos tocou, ele é máis novo, pero por xeneración, tamén nos tocou montar o asociacionismo profesional en Galicia
e, por suposto, tamén el colabora con outras entidades dedicadas á promoción do patrimonio galego, como son a Fundación Olga Gallego, da que é secretario, e esta propia Comisión de Patrimonio e Bens Culturais do Consello da Cultura Galega. Sen máis, deixo que falei. Bueno, pois nada, moitas gracias, Concha. Bueno, pois nada, vou empezar con este relatorio sobre os fondos documentais da familia Ozores no Arquivo do Reino de Galicia. Bueno, primeiro que teño que decir que un relatorio como este, unha presentación, é un proceso de maduración e reflexión e, bueno, penso tamén que esos procesos, ás veces, xa se sabe o que pasa ca maduración, ás veces pásase, o froito está pasado ou non chega a madurecer. Entonces pido disculpas por anticipado si notan algunha destas dúas eivas que acabo de comentar. A primeira reflexión neste proceso de maduración que fixen foi precisamente ao redor do título escollido, porque penso que non dá ou non di moito para un profano o que significa falar dos fondos documentais da familia Ozores no Arquivo do Reino de Galicia, porque non dá ningún outro dato. Entonces, a primeira reflexión, a primeira sesuda reflexión que se me ocurriu foi tratar de contextualizar por que elexín a familia Ozores como obxecto de reflexión para falar da xestión do patrimonio documental e en xeral do patrimonio móvil. E iso é o que tratarei de explicar a partir de agora. Bueno, isto é o guión desa introducción, desa reflexión, e vou partir falando de cousas das que xa se falaron aquí esta mañá e seguramente que se falará tamén mañá bastante, e falar do paradigma patrimonialista e o debate sobre as institucións da memoria. Aquí empezamos a reflexión. Por que existen fondos de carácter privado nos arquivos públicos, coleccións nas bibliotecas, nos museos, nos arquivos? É conveniente que sigamos con esa política. Bueno, pois a Josep esta mañá xa aportou unhas interesantes reflexións ao respecto. E, en principio, temos como dous paradigmas, como tamén comentou Josep, que, por un lado, o que na bibliografía, especialmente portuguesa dos últimos anos, se fala do paradigma incorporacionista e patrimonialista, e o paradigma da ciencia arquivística que se inscribe na ciencia da información. Poñémonos enfrentados, pero en realidade, digamos que son secuenciais ou consecuencia de outro e non están tan enfrentados. O paradigma patrimonialista sería froito do réxime liberal, aínda que, como sabemos, a preocupación do patrimonio histórico é moi anterior. Pero, digamos que esa obsesión por parte do Estado por incorporar fondos de orixe privada e, sobre todo, en España, a partir dos procesos desamortizadores, ocurre no século XIX. E eso produciu unha oposición, esa obsesión por incorporar fondos de orixe privada, patrimonio documental, o patrimonio móvil en xeral privado, produciu, por un lado, unha acumulación desordenada, unha descontextualización, porque, de acordo tamén con criterios positivistas vixentes na historiografía do momento, importaba máis o documento singular e con unha serie de características que o contexto de onde proviña ese documento. Por outra parte, nos arquivos de institucións públicas ou privadas que teñen arquivo de por sí e que hai autores que propugnan que cada institución teña un arquivo, hai un respeto por ese contexto orixinal. Sin embargo, cando facemos esquemas, ás veces
tendemos a simplificar e darse así paradoxas como que existen e existiron a creación de arquivos públicos antes da Revolución Francesa, e un caso paradigmático é a creación do Archivo Público e General de Galicia, que é o actual Arquivo do Reino de Galicia, que se creou en 1775 e se confirmou en 1777, precisamente esta é a Real Cédula que o confirma, e na que se afirma algo moi interesante, e é a reafirmación do dereito do poder público, neste caso o rei absoluto daquel momento, Carlos III, para crear arquivos públicos. Por tanto, xa hai unha preocupación polo público moi notable nesta época. E, ademais, algo que contradice o esquema da creación dos arquivos de depósito, porque este é un arquivo, digamos, administrativo, pero histórico xa, que se crea pola dinámica da institución matriz. É dicir, o Real Arquivo de Galicia créase para custodiar a documentación acumulada pola Real Audiencia de Galicia, institución que se creou a fins do século XV polos reis católicos e que, despois de varios séculos de existencia, acumulaba unha gran cantidad de documentos e, chegado un momento, hubo necesidade de crear un arquivo que se chegou a independizar da súa institución matriz e, por tanto, empezou a ter unha existencia propia e unha dinámica propia. Por tanto, o Arquivo Xeral Público de Galicia o que fixo foi reunir toda a documentación das escribanías e, precisamente, esa Real Cédula que citaba antes se dicta pola oposición das escribanías a que se crease o Arquivo do Reino de Galicia. Por outro lado, é moi interesante comparar este proceso que se dá desde os finais do século XVIII en Galicia con outro proceso paralelo que ten lugar a principios do século XIX, e a decadencia dos arquivos da nobreza e da fidalguía. En expresión de Víctor Míguez, un investigador de un destes fondos documentais precisamente, hai un final dun ciclo histórico no século XIX porque a fidalguía chegou pola súa propia dinámica interna e polas leis que impuxo o régimen liberal a un punto de maduración histórica e con un ciclo biolóxico colmado debido ás estrategias matrimoniais endogámicas que deu lugar a unha descomposición patrimonial, desorganización e fragmentación de arquivos e, en definitiva, saían máis documentos dos que entraba. Por tanto, había un proceso contraposto de que os arquivos públicos estaban medrando e desenvolvéndose e os arquivos privados, e neste caso os arquivos patrimoniais da nobreza que representaban todo o que era o antigo régimen estaban en decadencia. Paradóxicamente, nese momento xurde en Galicia unha obra que é simbólica e paradigmática, que é a obra de Froilán, Troche e Zúñiga, que se chamou el Archivo Cronológico Topográfico. Bueno, esta obra foi estudiada no século XX como modelo de aplicación temperán en España do principio de procedencia, de formulación, moito antes do que se fixo, por exemplo, en Francia, que é cando se fala dela. Froilán, Troche e Zúñiga escribe a súa obra en 1828. Era un administrador de arquivos de casas nobres e fidalgas e que, ao final, en un momento da súa vida, aparte de outros libros moi interesantes, escribe sobre como organizar arquivos da nobreza e precisamente como algo que para mellorar a administración dos propios patrimonios nobres. Esta obra tuvo unha contestación por un arquiveiro de Madrid que foi Facundo de Porras Huidobro, que produciu unha polémica entre os dous, dado que esta edición anterior que presentamos de Troche e Zúñiga é unha reedición precisamente para contestar a esta refutación que fixera Facundo de Porras Huidobro. Por tanto, vemos que
en un momento de decadencia dos arquivos privados, sin embargo, desde o punto de vista teórico, hai como un renacemento. Isto podemos plasmar desta forma, como decía, e a situación hoxe, por tanto, é algo no que os arquivos públicos predominan, son os que enchen a maior parte do espacio, e os arquivos familiares e persoais móvense unha órbita, digamos, ao redor destes arquivos públicos e debatimos cal é a mellor forma de afrontar a súa xestión, si deben ser os arquivos públicos os que xestionan estes arquivos privados ou pode haber outras formas de xestión. Por tanto, hai unha variedade de situacións. Temos arquivos familiares independentes, arquivos familiares en arquivos, en bibliotecas, en museos, en fundacións ou depositados temporalmente en universidades ou con outras fórmulas de xestión, como nos explicaba esta mañá Josep Fernández Trae. Por tanto, e como decía o profesor Armando Malleiro da Silva, unha referencia da arquivística portuguesa, importa distinguir planos e, aínda que existe esta contraposición entre o paradigma patrimonialista e o paradigma da ciencia arquivística, realmente son complementarios e o que debemos ter en conta que o patrimonio documental e o patrimonio móvil en xeral está aí e o debemos protexer. Que o que interesa? Pois a protección e conservación dos arquivos de calquera naturaleza, a aplicación dos principios da ciencia arquivística e asegurar o acceso aos documentos en calquera circunstancia, eso con independencia das modalidades de xestión que elixamos. Por tanto, os arquivos familiares e persoais son obxecto de interese por parte dos investigadores da historia social, económica e cultural. E poño aquí o exemplo de un investigador, Víctor Manuel Míguez, profesor da Universidade de Santiago, que fixo a súa tesis precisamente sobre o fondo do Marquesado de San Martiño de Ombreiro no Arquivo do Reino de Galicia, e é unha experiencia moi interesante porque ese arquivo estaba sin organizar e sin describir, e foi el quen organizou e o describiu, e gracias ao seu traballo, que foi dirixido, por suposto, polo arquivo, contamos hoxe non só con unha investigación histórica de primeira liña, foi dirixida polo profesor Pejerto Saavedra, sino tamén, como veremos, por outros subproductos interesantes. Os arquivos, por tanto, familiares da nobreza e da fidalguía, reflicten unha imaxe social de si mesmo e conservan documentación que non podemos atopar en outros arquivos, por iso teñen tanto interés. Pero, ademais, os arquivos persoais e familiares teñen hoxe en día moito valor en si mesmos, e así está subliñado hoxe pola investigación da ciencia arquivística, da que seguro que nos fala mañá a colega Rita Sampaio da Nóvoa, e que este investigador Víctor Míguez xa fixo en paralelo a súa investigación sobre historia social. Un dos capítulos da súa tese doctoral foi precisamente a reflexión sobre a organización e a descripción do arquivo, e gracias ao seu traballo hoxe contamos con unha importante achega teórica sobre a parte do traballo que fixo. Vemos, por tanto, que en este momento de finais do século XIX, principio do século XX, finais do século XVIII, e principios do século XIX, hai unha efervescencia arquivística, podemos dicir, plasmada no lado esquerdo nos instrumentos de descripción que se fan no arquivo do Reino de Galicia, a descripción do Fondo da Real Audiencia de Galicia, que fan os arquiveiros desde o mesmo momento en que se crea o arquivo en 1775 e que se remata, digamos, a principios do século XIX por varias xeneracións de arquiveiros. Son os 105 volumes chamados libros índices, que son un verdadeiro monumento arquivístico que temos e que seguimos utilizando os arquiveiros do Arquivo do Reino como referencia e último
punto donde consultamos cando temos algunha dúbida. E, por outro lado, están os arquivos familiares como os que estudiou Troche Zúñiga, que tamén produciron verdadeiros monumentos arquivísticos como este libro becerro da Casa de San Fiz de Tarrío, escrito a finais do século XVIII, pertenecente ao fondo de San Martiño de Ombreiro. Por tanto, hoxe en día temos unha variedade de situacións, temos arquivos públicos e arquivos privados que teñen tanto interés ou máis que esos arquivos públicos e que deberíamos tratar de apreciar quizá con un nome que poden ser arquivos da comunidade, porque podemos xestionar sin que sigan sendo privados, aínda que de alguna forma interesan a toda a comunidade. A segunda pregunta que me fixen e que quero explicar aquí é por que precisamente os fondos da familia Ozores. Bueno, son 3 arquivos familiares que son o do Marquesado de San Martiño de Ombreiro, o do Condado de Priegue e a Casa de Celas. Todos teñen en común que son do apelido Ozores. En principio, podíamos pensar que son de unha mesma familia. Bueno, as investigacións e averiguacións que fixemos nos, e incluso falando cos propietarios, os depositantes dos fondos, nos levan á conclusión de que non hai unha relación directa próxima, aínda que como todos estos fidalgos e nobres se tratan un pouco todos de parentes, pero sin que coñeza moi ben o parentesco. Bueno, hai 4 persoas que foron os que fixeron que estes fondos ingresaran no arquivo do Reino de Galicia. Por un lado, Jorge Ozores Marquina, no ano 1991, marqués de San Martiño de Ombreiro, donou a totalidade do seu arquivo do Marquesado de San Martiño de Ombreiro ao arquivo do Reino de Galicia. E un ano despois, un primo seu, Fernando Eduardo Ozores Arraiz, fixo outra doazón de unha parte que por partilla se separara dese núcleo original e tamén o donou o Arquivo do Reino de Galicia. Por tanto, vemos como hai unha certa emulación cando alguén hai un arquivo e hai unhas propietarios que ceden a súa documentación, eso produce, digamos que un ambiente propicio. O Condado de Priegue foi en réxime de comodato depositado no ano 1995 e a Torre de Celas ou Casa de Celas foi un comodato do ano 2018 por un sobriño de Javier Ozores Marchesi que tiña unha parte do fondo documental que se separara a mediados do século XIX. Por tanto, vemos como unha política ou como un centro público é capaz de reconstruir e de recoller fondos que se foran por diferentes procesos de tipo legal, separando. E, como digo, o seu ingreso permitiu reconstruir os arquivos de 2 importantes casas fidalgas como a Casa de San Martiño de Ombreiro e a do Condado de Priegue. Cal é o contexto? Pois o contexto son os arquivos persoais e familiares depositados por algún motivo no Arquivo do Reino de Galicia. Bueno, hai digamos, un concepto, unha orixe, hai unha definición de patrimonio documental da que en Galicia, de acordo ca última lei do patrimonio, son os anteriores a 1901, unha cousa moi curiosa porque cambiouse o criterio da lei do patrimonio histórico español, que eran os 100 anos e os 40 anos, e estableceron un límite fixo que non se move. Neso Galicia foi creativa porque é a única comunidade autónoma que ten este criterio que non sei a verdade de onde se sacou. Pero, bueno, en todo caso, que significa para os arquivos privados patrimonio documental? Pois, de acordo con esta lei, unha serie de obrigas legais e de acordo ca lei
de Arquivos de Galicia, pois tamén outras obrigas legais como comunicar a súa existencia, custodialos e conservalos, non desmembrar os fondos, comunicar calquera traslado, permitir o acceso, colaborar ca administración, en fin, unha serie de requisitos, ás veces, hai que decirlo, de non sinxelo cumprimento. Usos sociais do arquivo privado. Temos que reflexionar antes de empezar a enfrentarnos a estes arquivos cal era o seu uso e a súa finalidade principal. Son testemunhos, sobre todo, de titularidade sobre bens e constitúen un medio para a administración do patrimonio, pero, ao mesmo tempo, hai algo do que tamén se falou esta mañá e que é moi importante, e é que son algo que está ligado á identidade do grupo familiar, algo que no antigo réximen tiña moita importancia e que hoxe en día sigue a ter moita importancia tamén porque crea unha cohesión afectiva e persoal para os propietarios dos arquivos. Isto hai que telo en conta, como tamén se comentaba a mañá, porque a hora de xestionar este tipo de ingresos nos arquivos públicos hai que pensar que isto é un hándicap e ás veces se trata de entendelo para poñernos desde o punto de vista da persoa que doa. Os fondos familiares e persoais no Arquivo do Reino de Galicia pois son moito máis escasos do que no Arquivo Nacional de Cataluña. Como ven aí, son 80 fondos e unos 334 metros que non teñen nada que ver cos 23 kilómetros ou 160.000 unidades de instalación e máis de 175 fondos de carácter público, pero teñen unha importancia fundamental. Non estamos contabilizando aquí outros arquivos de naturaleza privada, por exemplo, arquivos de empresa que tamén temos. Por tanto, son 80 fondos diferentes, con datas extremas entre 1996 e 2008 e un volumen de 334 metros. Os fondos familiares máis voluminosos, entre os cales se encontra o da familia Ozores. Vamos a ir moi rápidos con unha breve incursión na política de compras e doazóns do Arquivo do Reino de Galicia. Desde os anos 70 vemos que tuvo un gran auxe nos anos 80 e 90 e foi decaindo. Pero é interesante ver como ca crise hai un baixón, pero que iso, sin embargo, significou que o arquivo recibira máis doazóns e depósitos en réxime de comodato. Por tanto, a mitad dos ingresos producidos no arquivo son por doazón ou por comodato. E agora vamos a entrar rapidamente na descripción dos tres fondos documentais e das súas características e do seu tratamento técnico. Por un lado, temos a familia Ozores, que foi o primeiro que ingresou, e vou a dar unhas pinceladas das súas características, as datas extremas entre o século XIV e o século XX, 84 unidades de instalación, e foi doado, como xa dixe, entre os anos 1991 e 1992. A hora de enfrentarnos a estes arquivos é fundamental o estudio xenealóxico, como xa fixo Víctor Míguez. Aquí vemos que o marquesado de San Martiño de Ombreiro foi creado por Fernando VII en 1817, a principios do século XIX, e a doazón se produciu polo sexto marqués Jorge Ozores Marquina. En relación co proceso de investigación que se sigue nun arquivo cando entra un arquivo desta naturaleza, hai que subliñar o paralelismo que a investigación en historia social e económica. A xenealoxía, o estudio xenealóxico é fundamental porque, como veremos logo, hai todo, ou como en palabras de Víctor Míguez, unha selva documental da que non temos elementos como nos arquivos públicos
de legislación ou de normas que nos guíen para buscar os elementos que nos permitan organizar e describilo. Estes son cadros xenealóxicos que fixo Víctor Míguez nesa investigación, son moitísimos máis os que aparecen na súa tesi de doutoramento, por suposto, e outro elemento fundamental é coñecer o territorio. Estamos falando dunha economía de antigo réximen, de base agraria, no que a renda da terra era fundamental e, por tanto, estos arquivos dan moitísima información sobre o que é todo relacionado cas rentas da terra. E, por outro lado, hai un elemento moi importante que é a noción de casa. A casa non só física, sino como institución que dá corpo ás actividades dunha liñaxe e que permite a continuidade no tempo das actividades de unha familia. Arredor da casa se desenvolve todo un sistema organizativo e de administración que é coherente e que debemos ter en conta, como decía Trochi Zúñiga, a hora de enfrentarnos a estos arquivos. Estas serán as 13 casas integradas no Marquesado de San Martiño de Ombreiro. Non todas son, siguen unha secuencia cronolóxica, porque moitas delas agrupaban outras varias nun proceso diacrónico e moi complexo que neste caso Víctor Míguez reconstruiu con gran acerto. Por tanto, eso produce un conxunto, un sistema e un conxunto de subsistemas documentais que temos que identificar e respetar a hora de organizar estes arquivos. Estes subsistemas documentais coinciden cas diferentes casas integradas no patrimonio. Aquí traigo unha cita de Troche no que fala precisamente de respetar esos documentos que corresponden a cada un desos morgados, partidos ou distinción, como deben constituir o seu propio arquivo separado integrado no conxunto. Por tanto, a estructura do fondo documental, unha vez organizado, sigue esa mesma estructura. E, como en expresión de Víctor Míguez, temos unha selva documental, un conxunto de documentos que neste caso son máis de 7.000 documentos os identificados e descritos correspondentes a este fondo documental. E o proceso de identificación levanos, por exemplo, a este libro de contabilidade dunha señora de Lugo que se chamou Antonia de Aguiar e Montenegro, que fixo un libro de contabilidade, non o uso porque deixou o seu nome escrito nel e ofrece unha gran cantidad de información, sobre todo, por exemplo, sobre todo o que gastou nos seus fillos, o que se foi a Indias, o que estudiou en Salamanca, en Santiago, a que meteu monxa, a que casou, todo eso detalle e dá moitos detalles. Entonces, o proceso de identificación é un proceso normal en calquera arquivo, de acordo cos principios arquivísticos, e isto nos leva a situar a Antonia de Aguiar na xenealoxía da Casa dos Lugos polos Neiras, que é unha das integradas no Marquesado de San Martiño de Ombreira. Lévanos a identificar a serie documental a que pertence e lévanos a situala tamén nun punto concreto do quadro de clasificación dese conxunto. E comprobamos tamén que Trochi e Zúñiga as agrupacións funcionais que contempla son moi próximas ás que nós hoxe en día na nosa análise destacamos. A descripción documental hai que insistir en que hoxe en día é herdeira das técnicas que xa se desenvolvían no século XVIII. Isto é unha descripción individual de un documento do século XVIII. Isto é un libro índice o Becerro do século XVIII de unha destas casas, donde se describen
estos documentos como de Antonia de Aguiar, a descripción documental, por tanto, en estas formas, e hoxe en día o traballo que fixo Víctor Míguez, que se reúne nunha base de datos Access, que reúne 4.824 registros e que hoxe están a ser volcados en Galiciana, Arquivo Digital de Galicia, ao contrario de outros fondos que xa están totalmente volcados. Como xa existe un instrumento como esa base de datos, aínda non está completo. O Condado de Priegue ten unha historia paralela, semellante, de menor volumen o fondo documental que o de San Martiño de Ombreiro, pero tamén era unha das grandes familias nobres de Galicia e ten, por tanto, un grande interés. Neste caso non hai unha investigación hasta agora que dé respaldo, como no caso de Ozores, a este fondo, pero realmente a metodoloxía que teremos para aproximarnos a ela será moi semellante. É un condado moito máis antigo, creouse no século XVII, e chegamos ao século XXI con Javier Ozores Marchesi, o conde actual, que aínda vive, co que falei por teléfono outro día, e que está moi orgulloso e moi contento de ter depositado o seu arquivo no Arquivo do Reino de Galicia. Tamén temos que facer unha aproximación xeográfica a través do dominio que era, e constatamos como nesa aproximación xeográfica un dominio discontinuo, como eso xa o saben os investigadores da Historia Social e Económica de Galicia. En Galicia non hai un dominio uniforme, sino que podía haber superposición de diferentes dominios sobre diferentes partes. Estos son parte do traballo de identificación de fondo que se fixo a principios da década do 2000 no Arquivo do Reino de Galicia. A realización destas árbores genealóxicas e destos mapas pormenorizados do dominio. Hai unha estructura de subsistemas documentais que son 8 casas diferentes. Hai uns documentos que presentan un paralelismo moi co do Marquesado de San Martiño de Ombreiro, e son documentos basicamente de tipo patrimonial, pero non só. Por exemplo, no fondo de San Martiño de Ombreiro hai gran cantidad de documentos de tipo público, de función, porque foi diputado xeral do Reino, Marqués de San Martiño de Ombreiro, e deixou unha abundantísima correspondencia que está na maior parte dela inédita e a falta de investigar, pero que é de grande interese. Nese proceso, no arquivo, creamos repositorios de historias institucionais deste fondo, como de outros moitos. Isto é un exemplo de historia institucional que logo reflectimos na base de datos accesible en internet. Un repositorio de estudios de series, de cada serie documental se estudia independentemente e tamén se volca despois na base de datos. E unha clasificación que respeta esa estructura en casas diferentes e que tamén respeta en canto a documentación patrimonial, a organización, a clasificación xeográfica persistente, porque eso era unha forma de administración. Xa queda pouco tempo, pero creo que vou acabar. A descripción, este fondo está completamente descrito a través de Galiciana, Arquivo Digital de Galicia, e finalmente a Casa de Celas, que é o fondo documental máis recente. Son 525 documentos en 9 unidades de instalación, e ten o gran interés que completa unha parte do arquivo que fora fragmentado en unha época anterior. Esta é a xenealoxía de Xavier Fernando Ozores Pardo, a persoa que fixo o comodato no arquivo, e as diferentes persoas ou familias que ao longo en diferentes períodos
digamos, legaron propiedades que heredou esta familia e que hoxe en día se reflicten na documentación. Este é o antigo a esquematización de como se dividiu o condado de Priegue e como un dos herdeiros foi o que deu lugar a Torre de Celas. O dominio estaba en 19 concellos da provincia da Coruña e os documentos en un estadio aínda, bueno, pois xa están todos descritos e xa clasificados, pero aínda falta pois bastante traballo por facer. En todo caso, xa están catalogados na súa integridade e pendentes de incorporación á base de datos galiciana Arquivo Digital de Galicia. Conclusións. Bueno, pois, partindo desa incomodidade con ese título inicial da ponencia, completaría con eso os fondos documentais da familia Ozores do Arquivo do Reino de Galicia 3 exemplos de recuperación patrimonial pola xestión de políticas de adquisición de fondos documentais, na reconstrucción de antigos arquivos, na posta a disposición da investigación histórica e na investigación, descripción e difusión arquivística. E isto foi, pois nada, todo. Moitas gracias. Así. Boa tarde de novo. Sigue sendo un gran placer estar aquí para presentar aos novos ponentes. En este caso, tócame presentar a Aurelia Balseiro, que nos vai falar desa colección tan simbólica, sobre todo para o noroeste peninsular, do que é a colección Álvaro Gil, que está no Museo Provincial de Lugo. Aurelia Balseiro é licenciada en Xeografía e Historia pola Universidade de Santiago de Compostela. Reitero que, como tedes aí o currículum, pois podedelo ler. Eu simplemente quería agradecerlle, porque foi personalmente o que fixo a invitación, para que estivese aquí con nós, para que nos falase dese tema, dese conxunto tan interesante. Con ela tiven sempre unha relación de investigación frustrada pola miña parte, porque o meu tema de investigación durante cando podía investigar era a ourivería. Algo teño publicado sobre os primeiros ouros, sobre as arracadas, sobre moitos proxectos que quedaron aí no tinteiro. Entón, miro para ela e que levando a dirección dun museo, pois sigue ca capacidade de investigar
E a veces penso que claro, estar metido na administración, pois a veces fai completamente imposible, digo que a administración é castrante intelectualmente, entonces, pois, bueno, esa frustración que teño coa miña investigación persoal, pois vexo plasmada no seu traballo e por iso teño gran aprecio cara a ela e gustaríame estar aquí presente, pero é que me convocaron agora a outra reunión nesta casa para falar de outro tema e, bueno, reitero o agradecemento por poder estar aquí e lamento terme que ir, pero, bueno, como temos posibilidade de falar noutro momento e xa me has de pasar o texto. En realidade é que se quere escapar porque son unha pesada. Bueno, teño que dar as gracias, por suposto, ao Consello da Cultura Galega, a sección de Patrimonio e Bens Culturais e, sobre todo, os coordinadores desta xornada, que son os compañeiros e colegas Concha Varela, Gabriel Quiroga e, por suposto, o meu admirado Bieito Pérez Outeriño, que se escapa, xa vos digo que é por isto, pero sí que é certo que o tiven sempre como un referente e un colega bo e xeneroso porque, bueno, cando eu empezaba cos cursos de doutoramento alá polo ano 92, el xa estaba co libro das Arracadas e era o meu libro referente de cabeceira. Ese libro e o de Alicia Perea. En fin, desde logo que sí que é certo o que comenta ao respecto da laboura investigadora, que sempre, como dice un amigo meu, arqueólogo e compañeiro no museo, é sempre gratis et amore. Obviamente está no eido romano el, non? De aí o latinajo. Ben, eu realmente, despois de dar as gracias e proceder cos saludos habituais e demais, en realidade o título desta ponencia, aínda que sexa distinto ad hoc a esta xornada, en realidade vai a ser unha mistura de dúas aportacións que xa realicei. Ha habido tempo do que comentaba el, da falta de tempo e de medios que temos para facer estas cousas que sempre van, como decimos, despois do noso traballo habitual, no meu caso como directora do Museo de Lugo. E como decía, esas aportacións, unha xa está publicada na revista Adra do Museo do Pobo Galego, titulada Historia dunha colección, Ricardo Blanco Cicerón, Álvaro Gil Varela e a colección de ourivería antigua do Museo Provincial de Lugo no ano 2015, e outra máis recente que foi unha comunicación feita no Congreso Internacional de Arqueoloxía do Ouro en 2017, titulada Ourivería Antigua do Museo Provincial de Lugo, Coleccionismo, Patrimonio e Identidade. E diredes por qué? É que veñen tal cual para este tema, porque na primeira o que fixen foi constatar a xénese e a historia dunha colección arqueolóxica que pasou do coleccionismo privado ao servicio público nunha institución museística, e na segunda abordei a evolución do concepto do coleccionismo asociado ao patrimonio e á identidade nos séculos XX e XXI. En relación, por suposto, ás vicisitudes da actual colección de ourivería antiga do Museo Provincial de Lugo, xunto coa formación desta mesma colección prerromana do noroeste peninsular por parte primeiro de Ricardo Blanco Cicerón, falando despois da posterior adquisición e incremento por Gil Varela, ata a súa chegada ao Museo de Lugo. E logo, posteriormente, o acordo de venda entre os seus herdeiros, os herdeiros de Gil Varela e a Diputación de Lugo. Polo tanto, como digo, son as dúas do máis acaído e intentarei resumilas e adaptalas para reestruturala nesta xornada dedicada ao patrimonio moble entre o comunitario e o privado. Ben, eu penso, e creo que tamén poido demostralo perfectamente, que todas as coleccións per se teñen unha intrahistoria que merece ser contada, tanto polos bens mobles que a compoñen como polas persoas que a conforman. As coleccións implican directamente a persoas físicas que con distintas motivacións inician, crean e constitúen o xerme dun coleccionismo individual cun destino particular e concreto que
pode ser ou ben o simple deleite persoal, como a propia significación social, entre outros moitos. Despois, coa desaparición do principal axente coleccionista, estes conxuntos de artefactos rematan ou ben disgregándose por vendas ou herencias ou, con sorte, en institucións museísticas para disfrute de toda a sociedade. Non pretendemos nin podemos entrar aquí en consideración sobre a historia xeral do coleccionismo, nomeadamente o arqueolóxico, e nin siquiera dos coleccionistas, nin da súa repercusión na conservación ou no espolio, tamén, do patrimonio cultural, porque é un tema analizado ás veces xa na historiografía desde a antigüedade aos nosos días, dende ópticas ben distintas. Aínda que en Galicia este corpus este claramente incompleto. Fai pouco houbo preto desta sé unha exposición sobre a colección arqueolóxica da Facultade de Historia da Universidade de Santiago de Compostela, que tamén mencionaba estes temas concretos en relación con este conxunto específico. Lois, a verdad que este apunte a esa exposición foi realmente do máis acaído. Ademais, hai tamén feitos como o pulo do coleccionismo de Belas Artes en época xa contemporánea, xunto coa propia visibilización de seus axentes que tamén repercutiron desgueira no coleccionismo arqueolóxico. Na literatura, comentaba antes e repito agora, o escritor turco Orhan Pamuk, no seu libro El Museo de la Inocencia, di que os auténticos coleccionistas, ao recolectar as súas primeiras pezas, nunca pensan donde lles levará o que están a facer. Pero, por outra banda, noutro capítulo, establece unha tipoloxía de coleccionistas, os vaidosos, que se enorgullecen das súas coleccións e queren exhibilas, e os vergonzosos, que ocultan nun recuncho o que reuniron. Di que mal, que é o protagonista desta maravillosa novela que vos recomendo, que os primeiros son os que pensan que os museos son a consecuencia natural das súas coleccións, porque unha colección faise, sexan cales for os seus motivos para iniciala, para ao final exhibila cun orgullo nun museo. Este caso é o único caso que eu coñezo dun libro que se convirte nun museo, que realmente existe este museo en Estambul, ou quizá sexa o contrario, viceversa, o propio museo que se convirteu en libro. Así e todo, é evidente que, en xeral, as coleccións privadas están ligadas sempre aos seus propietarios e logo, se pasan a dominio público, tamén crean vínculos coa comunidade donde radican, converténdose moitas veces en símbolos de identidade como moito do patrimonio cultural que ten un pobo, aínda que conserven, de algún xeito ou na totalidade, a súa relación co seu formador ou formadores iniciais. En todo caso, patrimonio e identidade tamén son dous conceptos cunha relación profunda na actualidade, constatada a cotío pola relación directa do uso do patrimonio como símbolo e incluso coa preservación, reforzo ou reconstrución de certas identidades colectivas. Isto tamén o comenta un antropólogo, Gómez Ferri. Os dous protagonistas da actualmente colección de ourivería antigua do Museo Provincial de Lugo estarían inscritos nesa teórica listra de ilustres coleccionistas galegos contemporáneos entre finais do século XIX e mediados do século XX. As súas motivacións non son só o prestixio social, a inversión económica ou a mostra de poder e riqueza, porque daquela aínda se aprecia un compromiso co patrimonio e un desexo de conservalo e promocionalo. Por tanto, a historia da colección de ourivería antiga do Museo de Lugo está ligada a eses dous grandes coleccionistas galego, Ricardo Blanco Cicerón Núñez e Álvaro Gil Varela. Polo que primeiro imos saber quenes eran eles e despois como se formou ese conxunto patrimonial, aínda que, dado que os principales protagonistas xa non están connosco nin agora, nin daquela que facía eu esta pescuda, esta investigación, hai consideracións e detalles que se levan perdido ao longo do tempo.
ao que hai que engadir tamén que as fontes documentales a este respecto tamén son escasas e incompletas. Por desgraza, este tipo de información, que agora realmente está se tendo bastante máis en conta, non tiña a consideración suficiente para ser conservada e transmitida ou incluso mencionada na historiografía. Estou falando de cartas, de facturas, de inventarios, etc. etc. Con respecto aos dous coleccionistas, temos aquí en primeira instancia a familia Blanco Cicerón con Ricardo Blanco Cicerón Núñez á cabeza. Este mecenas, este coleccionista, naceu en Tui en 1844 e morreu en Santiago en 1926. Católico, de ideoloxía carlista e conciencia galeguista, adicouse temporalmente á política entre 1877 e 1879 na súa propia vila natal, pero acabou exercendo como abogado en Santiago de Compostela. Non obstante, reconóceselle tamén pola súa faceta de arqueólogo e coleccionista. Ao longo da súa vida, reuniu unha gran colección de obxectos artísticos e arqueolóxicos moi variados, así como un importante arquivo e biblioteca, xunto con destacado tamén arquivo fotográfico, actualmente moito del no Museo do Pobo Galego. Precisamente ese afán de heteroxénea recompilación parece que non o levou a certos apuros económicos como algunhas fontes din e que eu reflectín no seu momento, nin tampouco foron solventadas grazas ao apoio do seu cuñado Simeón García, do Banco Simeón, que era irmão da súa muller Herminia García de la Riva, tal como nos indicou persoalmente, particularmente, Fernando Acuña Castroviejo, en paz descanse. As súas inquedanzas culturais e os seus coñecementos lévano a ingresar na Sociedade Económica de Amigos do País en 1884 e tamén na Real Academia Galega. Tamén foi vicepresidente da sección arqueolóxica da Exposición Regional Gallega de 1909, donde fixo unha importante laboura tendo en conta que se tratou dun verdadeiro acontecemento daquela para a Galicia de entón, non só pola cantidade e calidade de obxectos artísticos e pezas arqueolóxicas, entre as que se amosou precisamente a súa colección de ourivería antiga, da ourivería prerromana daquela, e por eso saco a colación, senón tamén pola finalidade de promoción cultural e turística e polo seu carácter, obviamente, internacional. Daquela, 1909, hai unhas fotografías de Chicharro Bisi e despois outras do fotógrafo catalán Pelai Mas, que tamén inmortalizou as devanditas xoias prerromanas. Este fondo fotográfico da colección de ourivería atópase custodiado actualmente no Museo do Pobo Galego, doado pola familia de Blanco Cicerón. Como decía, estas fotos tamén realizadas ao longo ata o 1919, concretamente un total de 30 fotografías de gran calidade desa colección de ourivería prerromana de Blanco Cicerón por expreso encargo dil, pero tamén estes fotógrafos fixeron un percorrido por toda Galicia facendo un gran traballo de documentación gráfica, concretamente Pelai Mas. O legado coleccionista de Blanco Cicerón está diseminado por moitos museos galegos, parte doados por il en vida ou despois da súa morte pola disgregación da súa herdanza. Obviamente, como decía ao principio, as coleccións son fillas do seu tempo e do seu dono e, polo tanto, hai que situalas nun contexto concreto. Neste caso, estamos nunha época onde existe unha burguesía ilustrada con posibilidades económicas e profesións liberais, pero non todos tiñan ese interese coleccionista. Tal como salienta o bisneto de Blanco Cicerón, que é o propio catedrático e arqueólogo Fernando Acuña Castroviejo, a raíz do coleccionismo de Blanco Cicerón derivaba dunha preocupación polo noso patrimonio e tamén pola súa conservación no seu país, no noso país. Pode decirse, segundo as súas palabras, que foi o coleccionismo galego, o coleccionista galego, máis importante no transo entre o século XIX e o XX, chegando a conformar unha das máis destacadas coleccións galegas de carácter cultural.
A maior parte da súa colección era de procedencia galega, agás a numismática e a medallística, aínda que primaban as pezas arqueolóxicas por preferencias persoais. A cuña di que foi unha rara avis polo seu talante erudito e galeguista e como coleccionista comparable a Lázaro Galdiano ou a Guillermo de Osma. Con respecto á sección de ourivería, quizáis a súa motivación tamén tivera que ver coa recuperación de pezas que, senón, primando o valor económico do ouro, houberan desaparecido. Os crisóis dos xolleiros eran o destino habitual das xoias áureas atopadas ou buscadas premeditadamente, como decía, atopadas non sempre casualmente, en contextos arqueolóxicos galegos, sobre todo a finales do século XIX e o primer terzo do século XX. E precisamente estes coleccionistas privados ou tamén algúns anticuarios conscientes do valor histórico engadido ao económico destas pezas e tamén polo interese social daquela que xa estaba en boga por as antigüedades, contribuíron á súa recuperación evitando a perda destes obxetos arqueolóxicos. Da importancia da colección prerromana de ourivería de Blanco Cicerón, teño este documento que vos quero amosar, está no Arquivo Blanco de Cicerón, e é posterior á morte del, de 1928. Pois aquí, a Dirección General de Bellas Artes establece que esta colección, ante o risco de que poidera ser trasladada ou vendida ou exportada, pois, como vedes aquí, é un acordo onde a Junta do Patronato, en base á protección e conservación do seu tesoro artístico nacional, nomea o que sería, hoxe en día, un ben de interés cultural. Este documento, supoño que tamén tería que ver agora de logo renomeala Vic cando xa pertencía a Álvaro Gil Varela. Pero, bueno, non deixa de ser un documento moi importante que, como digo, se custodia no Museo do Pobo Galego. Seguro que che interesa, que sí? Álvaro Gil Varela naceu en Lugo en 1905 e morreu en Madrid en 1980. En Lugo, donde repousan os seus restos, participa xa dende novo en iniciativas culturais como a fundación e publicación da revista Ronsel, dirixida por Evaristo Correa Calderón. Despois vai a estudiar a Madrid a carreira de enxeneiro técnico de Montes e ali faise membro tamén da Mocidade Céltica xunto con un colectivo bastante importante de galegos que estaban ali na diáspora madrileña. Ao rematar, seguiu ampliando estudios por Europa e traballa na Deputación de Pontevedra. Estuvo destinado en Lourizán, Pontevedra, cidade onde se relacionou tamén co Partido Galeguista e con círculos intelectual e persoeiros como Castelao e Bóveda do Primeiro. Teño constancia pola súa filla que foron realmente íntimos amigos. Esta vinculación co galeguismo republicano motivou que o encarceraran na illa de San Simón tras o levantamento militar de 1936. Como consecuencia, foi expedientado, quedándose en praza e titulacións, polo que entrou a traballar na empresa privada, Celtia, Pescanova, Cementos del Noroeste, Transfensa, etc., dirixidas en principio pola familia Fernández de Lugo. O seu éxito como empresario dalle unha seguridade económica que xenerosamente reverte no mundo da cultura, comezando un intenso e activo mecenado. Participa na creación de empresas relacionadas coa literatura como a Editorial Galaxia ou a Fundación Penzol, do mesmo xeito e incluso da man en principio dos irmáns Fernández López, os que se coñecen en Lugo como os fillos de Antón de Marcos. Ou tamén coas artes, co apoio directo a creadores galegos a través de adquisicións, de compras como para museos, de depósitos e tamén de doazóns de obras de arte ás institucións museísticas a parte do que fora incrementando para a súa colección propia. Nomeadamente foi un xeneroso mecenas do Museo de Lugo e do Museo de Pontevedra. Como decía, o tempo vai conformando unha gran colección privada de arte onde destacan as obras de pintura galega contemporánea e outras tamén moi importantes para a historia da arte española.
No Museo Provincial de Lugo, ademais de formar parte como vogal desde 1957 da súa xunta reitora, o cual non implica que non estuvera relacionado con este museo desde a súa creación en 1932, realiza numerosas xestións e intermediacións a favor deste museo e do incremento dos seus fondos. Tenlle doado a esta institución numerosas obras, pero a súa achega máis coñecida foi en 1974, cando ingresou no Museo Provincial de Lugo a colección de Ourivería Antiga nunha sala acondicionada para tal efecto e contribuindo, ademais, a costear a súa montaxe expositiva. Esta colección formouse inicialmente coa adquisición aos herdeiros de Ricardo Blanco Cicerón en 1971 da maior parte das xoias. O contrato de compravenda foi realizado na cidade de Santiago o 4 de novembro de 1971 entre os herdeiros de Ricardo Blanco Cicerón e Gil Varela, asistido por Manuel Chamoso Lamas como asesor técnico e perito arqueolóxico. Neste documento, do que amosamos a primeira parte, porque pertence á familia de Gil Varela, especifícase que se trata dunha colección de 40 obxetos arqueolóxicos de distintas épocas e metais. Agradecemento á familia pola consulta deste documento. Aínda que logo foi incrementándoa con pezas tan senlleiras como o Torques de Burela, atopado a principios da década dos 50, e logo, en 1954, a Corporación Provincial da Diputación de Lugo acordou adquirilo por 150.000 pesetas a pagar por terceiras partes nos anos 56, 57 e 58. Nesta acta tamén se agradece a Gil Varela a súa intervención no logro da xoia, porque en realidade foi quen adiantou os cartos para compralo. E non sei se logo se foron reembolsados, supoño que non. En 1955, Trapero Pardo publica o achado deste Torques e logo estuvo exposto, como vedes aquí, no Museo de Pontevedra, baixo unha cartela moi curiosa: Torques gigante de Viveiro. Perdón, de Vivero, daquela. En 1974 ingresa xa no Museo de Lugo co resto da colección de Blanco Cicerón. Outra peza que incorpora Gil Varela é esta, o carneiro alado de Ribadeo. Realmente espectacular, pero pouco que ver coa ourivería antiga do noroeste peninsular. De tanto descontextualizado que estivo, Blanco Frejeiro sí que o identificou en principio como ourivería castrexa, pero hoxe en día non estamos apostando por esa contextualización. Ben, por todo o exposto, Álvaro Gil Varela forma parte da historia do coleccionismo e da cultura galega do século pasado e para o Museo Provincial de Lugo, xunto cos irmáns Fernández, José e Antonio, os fillos de Antón de Marcos, os López Suárez, Juan e Manuel, un dos seus máis activos promotores. A relación entre estes dous coleccionistas ven aquí solamente establecida pola propia colección de ourivería antigua, porque foi conformada, como estamos vendo en orixen, por Blanco Cicerón, ata que os herdeiros ya venderon a Gil Varela, que incluso incrementou, como acabamos de comentar, vendo tanto o documento acreditativo como as pezas que se engadiron. Pero mutatis mutando, a pesares da diferencia dos contextos cronolóxicos, sociais ou económicos, ambos os dous teñen en común o coleccionismo e a propia heteroxeneidade das súas coleccións, dado que aínda aquí só se analice a ourivería antiga, non só se interesaron pola arqueoloxía, sino que os seus gustos abranguen antigüedades, artes mobles e decorativas, belas artes, fondos bibliográficos e arquivísticos, etc. Dentro dese espírito coleccionador que teñen en común e que é herdeiro dos antigos gabinetes de curiosidades. Folga reiterar que a historia do coleccionismo en Galicia está por facer, pero tamén é necesario estudar polo miúdo a persoeiros importantes neste eido como os aquí mencionados. Con respecto á finalidade do heteroxéneo, aínda que ilustrado ou erudito coleccionismo de Ricardo Blanco Cicerón, cito textualmente, a súa intención era a de poñer a súa colección a disposición dos investigadores e tamén do público en xeral.
Isto demóstrase precisamente por ese préstamo que fixo a exposición pública na devandita exposición regional e polas facilidades de acceso que daba concretamente para a colección de Ourivería a estudosos e investigadores como o inglés Edward Turlow Lynch, perdonade polo meu maravilloso inglés, do Ashmolean Museo de Oxford, daquela estamos falando en 1921, xa tiñan interese por esta colección, ou a escritora Annette Meeking, que a principios do século XX deixou constancia por escrito tamén desta importantísima colección. Probablemente tamén Gil Varela consideraría, como a devandita escritora inglesa, que esta colección podería saír de Galicia e, de feito, temos indicios de que así se pensou, polo que a adquiriu no seu momento de xeito bastante precipitado. Tamén el era da idea, e así o fixo constar no seu momento a xente como Trapero Pardo, que debería estar exposta nunha institución pública ao servicio da sociedade, visibilizada, polo que escolleu o Museo de Lugo para depositala en 1974, pouco despois da súa adquisición en 1971, e cando xa comprara o Torques de Burela, como xa vimos. O grosso da colección foi depositado o 28 de febreiro de 1974, pero o Carneiro Alao de Ribadeo engadeuse en 1976, ao igual que unha moeda áurea de Fernando VI, e máis tarde, en 1980, o espléndido brazalete de Ourense. Un dato curioso con respecto ao inventario de pezas da colección de Blanco Cicerón é o número 39. Defínese así, descríbese así: un anel signatario ibérico atopado na provincia da Coruña, aro liso e chatón no centro suxeito por dúas garras de león. Non temos noticia. E tamén, pescudando e investigando coa familia, cos netos de Gil Varela, nunca lles sona de habelo tedo. Non sei por que aparece nesta relación, un dato que queda aí para investigar, porque ata de agora eu non puiden localizalo e non puiden constatar que estuvera na colección a pesar de que estivera aquí neste inventario. E vamos a facer agora unha cronoloxía sucinta dun desacordo que acabou en acordo, en realidade. Anos despois do falecemento de Gil Varela, xa nos anos 1999 e 2000, comeza unha serie de sucesivos desencontros entre a Deputación de Lugo e os herdeiros de Gil Varela sobre a propiedade da colección de Ourivería e pintura. De pintura, en realidade, estamos falando de 19 obras, ingresadas tamén por Gil Varela no museo na década dos 70, que non se resolveron co diálogo, basicamente porque non houbo diálogo. Isto realmente... En fin, comezou a vía xudicial, comezaron aí, despois destes anos de desencontro, unha vía xudicial, ata que finalmente, no mes de xuño de 2013, o Tribunal Supremo dictou sentenza onde se determina a titularidade dos bens e litixio que a Diputación de Lugo decía que foron doados por Gil Varela e os seus familiares decían que estaban depositados. Pois, como digo, determina-se a titularidade dos bens e litixio e o pagamento das custas procesuais por parte do ente provincial á familia Gil Varela. Pouco máis tarde, o 14 de outubro de 2013, foi iniciado a través dunha resolución do 14 de outubro que se publicou no DOGA do 23 de outubro, foi iniciado un expediente de posible declaración de ben de interese cultural pola Consellería de Cultura da Xunta de Galicia a instancias da Facultade de Xeografía e Historia da Universidade de Compostela. E aquí teño que facer unha especial citación a Raquel Casal García, daquela directora do Departamento de Historia da Facultade. Organismos asesores da Comunidade Autónoma Galega, ademais da devandita facultade, como a Real Academia Galega de Belas Artes, Nosa Señora do Rosario ou o propio Consello da Cultura Galega, informaron positivamente sobre o que logo sería a declaración BIC definitiva no ano 2015. No mesmo mes de outubro tamén se produce, vamos facer un inciso, a repercusión mediática destes temas dos que vos estou a falar foi absolutamente tremenda.
Teño unha recopilación realizada nas hemerotecas, o sea, na hemeroteca de varios periódicos, que é que semana si semana tamén tiñamos noticias sobre esta cuestión. E olvidouseme de pasalas mentre iba falando, basicamente. Portadas, artigos de opinión, intervencións de expertos, en fin, realmente tivo pois moitísima transcendencia. Como decía, e a ver que me organizo, a ver en cal vou, porque teño que pasalas bien. No mesmo mes de outubro tamén se procede ao levantamento do depósito por parte dos propietarios, que é o que vedes aquí. Un momento bastante triste, vedes aí as nosas caras largas, estamos os técnicos, Ofelia e eu, rodeados de abogados e de membros da familia Gil Varela. Pois, como decía, procédese ao levantamento do depósito por parte dos propietarios en base a esa resolución xudicial, retirando tanto a colección de ourivería como a de pintura e anulando, por suposto, a súa visibilidade e o seu disfrute público. Tamén poño a adrede as fotos en blanco e negro en contraposición que logo cando volveu en color. Isto ten un efecto dramático. A saída da colección xerou diversas respostas reivindicativas para a súa permanencia en territorio galego por parte da sociedade, baseadas no ou dende o reforzo da identidade galega, alegando un patrimonio nacional que debería ficar no seu territorio de orixe, independentemente da súa propiedade legal. Nesta afirmación, comprobada a través da análise e revisión da hemeroteca relativa a este tema entre os anos 2013 e 2015, isto é digamos que un 5% da recompilación que teño realizada. Pois, como decía, debaixo desto subxace unha utilización simbólica e identitaria da ourivería prerromana e dentro das diversas tipoloxías que a conforman, os obxetos máis identificados pola cidadanía son os torques. Quizáis pode ser herdanza dese mito celta decimonónico que aínda hoxe pervive. Outras das cuestións plantexadas neses intres estaban máis relacionadas co gasto ou ca inversión de diñeiro público ou tamén coa xestión criticable tamén política do patrimonio. Vedes estes titulares como reflexo das cousas que estamos a comentar. Primeiro, xerouse un debate entre a necesidade de conservar este patrimonio na súa terra a pesar da notable inversión para a súa adquisición nun momento en que o gasto público podería ser revertido noutros conceptos, porque todos sabemos que o patrimonio en época de crise para a cidadanía non se ve nin rendable, nin prioritario, nin ás veces necesario. Pero os artigos de opinión e as reportaxes nos principais periódicos do país, vedes aquí só unha parte deles, clamaban pola súa permanencia, tamén para exixir responsabilidades, pero, sobre todo, instaban ás institucións para que se dialogara e se chegara a algún tipo de acordo que quizás, bueno, ás veces tamén a movilización cidadana espabila ás veces as institucións públicas. A pesar de desenvolverse varias correntes de opinións e incluso unha plataforma colectiva específica, concretamente, aquí vedes que a Asociación de Empresarios Lugo Monumental iniciou unha campaña de recollida de sinaturas para evitar que o legado de Gil Varela fora retirado definitivamente do Museo de Lugo a través da plataforma de Change.org, en fin, en locais de Lugo Capital para firmar, pero o máis destacado foi precisamente o que mencionaba, a asistencia dese debate público transmitido recurrentemente polos medios de comunicación, sobre todo entre os anos 2013 e 2015. Este movimento social e mediático con apoios desde os eidos non só intelectuais e culturais calou na cidadanía e expandeuse por toda Galicia, como demostran estas titulares que estamos a amosar, tendo como resultado principal, ademais da difusión da controversia, primeiro a propia candidatura a Vic e logo a súa declaración. Finalmente, mentre se sucedía ao mesmo tempo ese debate social coas propias negociacións entre os propietarios da colección e a Diputación de Lugo, cada vez que había unha reunión por moito en secreto que se quixeran levar entre as dúas partes, aparecían sempre titulares
máis titulares. Pois, como decía, finalmente, no ano 2014, xa se anuncia o acordo entre a Diputación e os herdeiros de Gil Varela, pero non é ata o 10 de febreiro de 2015 cando se asina o contrato de compra-venda. E aquí lo tenemos. A asinatura do contrato de compra-venda a realizar en 5 prazos ou anualidades, estamos falando dunha Diputación provincial, non do Ministerio de Cultura, entonces tuvo que facerse en 5 prazos ou anualidades a data final de adquisición. Penso que aquí non van as custas procesuais, pero bueno. Ese mesmo día, pola tarde, isto que vedes aquí, procedíase á reapertura da sala número 8, donde estaba antes a colección de ourivería, coas pezas que regresaban ao museo despois dunha ausencia dun ano e 4 meses. La vuelta del tesoro. La colección Álvaro Gil retorna al museo. La colección de Álvaro Gil regresará de modo definitivo a Lugo. Regresan a casa el Torques y el Carnero. En fin, bueno, os titulares, xa sabemos como son os titulares periodísticos, pero, en fin. Estes feitos tuveron unha grande repercusión, como está de saber, e moita relevancia informativa, e aquí estou só poñendo a prensa, porque non vos digo nada dos informativos e das televisións. Ahora, coa perspectiva do tempo, podemos concluir que realmente foi un exemplo de final feliz dunha transmisión de patrimonio moble privado ao eido público, que non sempre é así, realmente. Pero, como vos decía, neste caso sí que podemos estar contentos porque rematou así. Álvaro Gil, o día despois. La vuelta de la colección de Álvaro Gil llena el museo. A ver, 330 visitas non é que o enchera, pero, en fin, puñeron así porque queda moi axeitado. Isto que vos dicía eu da volta da colección, esta imaxe, mirade as caras, arriba estamos os técnicos, abaixo están os políticos. Os políticos, bueno, están como están, pero mirádenos a nós. Estamos, en fin, encantados desa volta, e a familia supoño que tamén, porque se solucionou coa adquisición e coa venta. Ben, como guinda para a resolución do conflito chegaría a declaración BIC para a colección de ourivería de Álvaro Gil Varela, realizada pola Xunta de Galicia a instancias, como xa dixemos, da Facultade de Xeografía e Historia da Universidade de Santiago de Compostela en xuño de 2015. Por considerala, e cito textualmente, un elemento fundamental do patrimonio cultural moble galego, tanto polos seus valores culturais, artísticos, históricos e arqueolóxicos, como porque as pezas e materiais que a compoñen forman parte, e isto eu aquí o teño subrayado en negro, forman parte do imaxinario colectivo e identitario da sociedade galega. De aí esa relación que facía antes entre o patrimonio e a identidade. Celebramos en Lugo o BIC número 13 para o noso concello, pero tamén temos que sinalar algo realmente non só anecdótico, sino moi importante, porque trátase non só dun BIC individual, senón que esta categoría aplícaselle neste caso a uns bens mobles integrados nunha colección, entendida esta como un conxunto de bens agrupados de xeito misceláneo ou monográfico logo dun proceso intencional de provisión ou acumulación. Así se establecía na Lei do Patrimonio Cultural de Galicia no 95 e tamén se establece con unha variación mínima dunha palabra ou dúas na nova lei. Teño que decir, ademais, que é único BIC dentro dun BIC, porque o resto, bueno, os bens que conforman o museo son todos bens de interés cultural, pero este ten a categoría per se. Con respecto á listaxe da colección de ourivería de Gil Varela que figura na acta de levantamento do depósito, enuméranse 45 pezas. Pero, posteriormente, en base a criterios arqueolóxicos, prevaleceu a correspondencia coa listaxe do perito colexiado encargado da súa valoración. A diferencia en número, 45 a 40, que falamos agora, ven dada porque algúns fragmentos unifícanse en pezas únicas. Por exemplo, os 3 fragmentos do Torques con decoración ornitomorfa ou
tamén pola súa consideración como lote ou achado único, como é o caso, por exemplo, dos dous brazais de Moimenta, as dúas arracadas de Masma e as dúas láminas áureas caladas. Non obstante, no decreto de declaración de ben de interese cultural da colección de Ourivería, Gil Varela, que así se denomina, colección de Ourivería Gil Varela, as pezas obxeto de resolución son 44, non 45. Este é un lío de cifras, pero hai que ten a súa explicación e é así de doada. E por que pon 44? Porque non incluye esa moeda da que falei antes de Fernando VI, que é do ano 1749, que foi engadida á colección en 1976 e que se considerou que non tiña relación. Bueno, a mesma relación que podía ter o carneiro, pero bueno, en fin. A estas pezas que conforman o núcleo fuerte, o núcleo importante, únense outras doadas, adquiridas ou depositadas en distintos momentos no Museo de Lugo, como son as arracadas de Suegos, a Agra dos Castros, Recouso e Bretoña, o Torques do Castro de Bardaos, as torcas áureas de Recadieira, Zoñán e Corbazal, ou un anel e un pendente visigótico que complementan un conxunto único de gran importancia patrimonial. A posta en valor e a visibilidade da colección foi tamén incrementada ou realizada con proxectos de musealización. Fixemos, como vedes aquí, a renovación completa da Sala 8, vedes arriba, como estaba no momento da súa retirada e logo como quedou con esa renovación completa realizada que se presentaron e que se abriu ao público no ano 2018 nun tempo récord de traballos museográficos e demais. Outro dos traballos de difusión que se fixo foi o Congreso Internacional de Arqueoloxía do Ouro en 2018, que pivotou tamén en base a esta efeméride da volta da colección e da súa musealización novedosa reciente, e tamén a publicación isto era o do Lois, non te vexo por aquí. Claro, é que era na presentación oficial, sí, bueno, estabas. E, como decía, tamén a publicación do catálogo razoado da colección. Finalmente, outra cuestión a destacar, creo que xa levo dito dous finalmente, e ainda me queda, 3 minutos. Pero, como decía, outra cuestión a destacar é a primeira denominación de Ourivería prerromana para a colección orixinal de Blanco Cicerón. Daquela chamábase Ourivería prerromana porque abranguía cultural e cronolóxicamente fundamentalmente a idade do bronce e do ferro no noroeste peninsular. Pero agora tamén temos outras pezas áureas de contextos galaico-romanos e suevo-visigodos, así como outras de procedencia descoñecida, pero en todo caso claramente alóctonas, como o mencionado Carneiro Alado. Polo que a Sala 8, donde se expón agora mismo a colección completa no Museo de Lugo, amósase baixo o título xenérico, igual que o propio catálogo, Sala de Ourivería Antiga. Tiñamos que añadir galega, pero quedou así, que é máis corto. Ben, como colofón, podemos constatar a existencia dunha construción de identidade e narrativa alrededor da ourivería e, en concreto, desta colección, visualizada a través de todas as vicisitudes da súa historia e do simbolismo dos obxetos que a compoñen pola súa pertenza a ese imaginario colectivo galego que reafirma o xenérico contido simbólico e social do patrimonio e os seus efectos sobre as identidades, porque conecta a comunidade da nosa sociedade actual posmoderna co seu pasado. Así que poderíamos decir que estes artefactos teñen actualmente unha resignificación concreta engadida a todos os seus significados orixinais. A presenza da ourivería antigua no imaginario colectivo contemporáneo e a valoración deste legado así o demostra. Esta colección de ourivería antiga remata así un periplo interesante e azaroso, podería poñer moitos outros adxetivos, porque realmente a intrahistoria deste periplo é abraiante, é un adxetivo moi adecuado, é abraiante. E tamén habería moito que sinalar do papel do Ministerio de Cultura, da Xunta de Galicia, da propia Diputación, en fin. Pero, bueno, aínda así, como digo, isto foi solamente un resumen, algún día chegaremos á historia completa,
E o que temos que congratularnos é que realmente finalizou coa súa exposición pública definitiva no Museo Provincial de Lugo. Moitas gracias pola súa atención. Non sei que si procedemos a preguntas colectivas ou individuales. Empezamos entón a someternos ás preguntas que considerades pertinentes. Abres un turno de petición, preguntas, comentarios, en fin. Aí. Tenho uma pergunta para o Gabriel. E a pergunta é se na Galiza existe um censo de arquivos de família, ou seja, se é possível saber quantos arquivos existem, onde é que eles estão. Bueno, hai varios instrumentos. Por un lado está o censo guía de arquivos do Ministerio de Cultura, o que pasa que un censo que presenta problemas en algúns arquivos porque concretamente recolle arquivos públicos, pero arquivos privados recolle aqueles que están nos arquivos históricos provinciais, nos arquivos xestionados ben pola Xunta, ben polo Ministerio de Cultura ou por outras administracións, pero a información que dá moitas veces está sin actualizar. Entonces sabemos ou podemos saber facilmente a través desos instrumentos e a través das guías dos diferentes arquivos que están publicados, a través dos instrumentos que temos na rede en internet, os fondos documentais de familias e de persoas que hai nos arquivos públicos galegos, pero descoñecemos ou non temos unha imaxe fiel do que son os arquivos privados que continúan en mãos privadas. Hai diferentes traballos de investigación, tesis de doutoramento, etc., que se fixeron sobre arquivos de familia, e a máis emblemática, ou unha das máis emblemáticas, a tesis de Ramón Villares sobre a propiedade da terra en Galicia, fixo a partir de fondos privados en mãos privadas, o sea que hai moito traballo de investigación feito sobre esos arquivos, pero hai moitos outros que non afloran, aínda descoñecemos e non temos censados. Hubo varios intentos, a Xunta de Galicia fixo algún intento, pero deberíase facer un intento serio e definitivo por tratar de coñecer cales son esos arquivos, porque, xa digo, hai unha parte importante en mãos privadas que aínda non coñecemos. Eu quería facer dúas preguntas comprometidas a Aurelia, a decir se queres contestas e se non, non. A primeira, comentaches que non houbo un diálogo entre a familia e a Deputación. Por que non se produce ese diálogo? E a segunda, ti crees que se non houbera esa repercusión mediática e pública por parte da cidadanía, que probablemente estean relacionadas a un retroalimentaría a outra, cal sería a situación da colección? Moi boas apreciacións. Con respecto á ausencia de diálogo, pasado o tempo, cando xa as cousas se calman e se solucionaron ben, falando coa familia, fundamentalmente co representante da familia, que é un neto de Gil Varela,
sí que me comentou que todo se houbera podido solucionar, probablemente, dun xeito sin pasar por vía judicial, se houbera daquela unha vontade política explícita que el decía que non houbo. A administración realmente está composta por persoas, nosotros somos tamén funcionarios, pero en xeral actúa ás veces como un ente, como cando entra un escrito e non se contesta, é dicir, este tipo de cuestións ao final sempre pasan porque haxa vontade política, porque o representante dunha institución pública pois teña a vontade de, agora mesmo tampouco pode falar, porque non, o presidente da Diputación daquela xa non está connosco, pero realmente eu perdín esa explicación por unha das bandas. Pola outra banda, xa che digo que o comentario foi ese. Si houbera sido ou non, claro, aquí lo sa. É que esas son cuestións que unha vez que pasan xa é moi difícil volver atrás, incluso para investigalas, incluso para saber por qué. E con respecto á segunda, a min pareceume fundamental, é dicir, o movimento social que houve, que aquí xa vos digo que solamente se reflicte os titulares máis destacados, pero é que houve un ruxe-ruxe continuo, constante, entre os, bueno, tamén con críticas, non todo o mundo decía que volvan por encima de calquer cousa, había xente que decía que non se podía invertir eses cartos nesa colección, e sobre todo tendo en conta que Álvaro Gil Varela, que foi un gran mecenas, probablemente aducían que non houbera querido que se chegara a este punto. Pero e outros que claro, que tamén aproveitaron a coyuntura para establecer críticas de sesgo político. Daquela tamén hai que decir que o acordo que se fixo para a adquisición foi un acordo plenario. Nesto que quero decir que foi por unanimidade, ou se non por unanimidade non se puxo naide. Había tres forzas políticas, o PP, o PSOE gobernando, o BNG levando a parte de cultura, era un bipartito, como está agora mismo, por exemplo, e chegaron a un acordo as tres forzas políticas que estaban na Corporación Provincial para poñerse de acordo en adquirila, porque, claro, supoñía un gasto, unha inversión, realmente non é un gasto, equivoqueime de palabra, sería un investimento moi importante e, sobre todo, o que decía, para unha Diputación Provincial que hipotecaba parte dos seus recursos en esta cuestión. Pero tamén é certo que no seu momento había, claro, cotilleos, por chamarlle de alguna maneira, ao respecto de a donde iría parar esa colección. De momento o que sabemos é que foi a Madrid, que é onde residen, bueno, moitos dos herdeiros de Álvaro Gil Varela, en concreto a súa filla, pero había posibilidade de que fora para fora, non? Concretamente estábamos a falar dese interese do Smole Museum e demais. E daquela que se retirou, obviamente, certas persoas tiveron a iniciativa e a clarividencia de propoñela como candidatura, o sea, para expediente de incoación de BIC, de Ben de Interese Cultural, que realmente non... o seu destino era o museo e non simplemente se estaba pois o mellor dando un golpe de efecto para forzar esa negociación e esa adquisición, pois o mellor sí, pero claro, non son eu quen ten que afirmalo porque non formaba parte das miñas informacións que tiña daquela. O que sí é certo que foi un procedimento moi farragoso, comentábamos pola mañá, o que supón realmente para a administración todas as adquisicións de bens mobles para xustificar o servizo de contratación, por que queríamos compralo. Claro, nosotros parecenos obvio. Oye, pero se isto é unha obra de arte, pero se isto é... Pero non é tan doado de explicar e, sobre todo, de documentar. Necesitamos informes, contrainformes, logo, ao mesmo tempo, obviamente, hasta que se firmou, hasta que se fixo esa firma que vos puxen ali a foto, a colección, o sea, firmouse pola mañá e a colección volveu pola tarde. Pero hasta que se asinou,
non había ningún trato de confianza, nin de, sabes, visto todo o que pasou, obviamente, quizás que fora consecuencia dos actos anteriores, pero realmente sí que penso que a movilización cidadana é moi importante a hora de defender ou de instar as institucións na defensa e na conservación do seu patrimonio, de todo tipo. Agora estamos falando dunha colección privada, pero podemos estar a falar de xacementos arqueolóxicos para que evitar a súa destrucción, o seu espolio, o que seña. Sempre penso que é moi importante. E esta conciencia que temos agora de identidade co noso patrimonio tamén é moi importante. Penso, non sei se estades de acordo. Alguna outra cuestión? Yo quisiera una reflexión para todos. Pues ya por temas empezamos aquí, ¿no? Claro, hay un tema muy importante que ha introducido en esta ponencia, que es el movimiento social que está detrás del patrimonio. Yo creo que esto merecería un congreso. Todos los movimientos sociales, positivos o negativos, que están detrás de la conservación del patrimonio, que tú lo has dicho, nuestro patrimonio. Todos estos movimientos, pienso pues en Salamanca, en la Dama de Elche, en lo de Lérida con el patrimonio sacro, el alcalde de Puigcerdá que reclama la Biblioteca de Cataluña, el libro de privilegios que lo compró un coleccionista y lo compró la biblioteca. Partimos de un punto muy identitario, de agravio. ¿Es mío o es del otro? ¿No? Entonces, algo aquí es muy antiguo, no, como muy tribal, no sé cómo decirlo. Al final, pues vamos a ver lo bueno de cada cosa, ¿no? Los de Salamanca han obtenido una copia gratis de todos los archivos que confiscó el ejército y ahora se han devuelto a sus propietarios. Por lo tanto, ya no están en Salamanca, claro, pero ahora están en una página web magnífica del Ministerio, Pares, y están a disposición de todos los ciudadanos, ¿no? Los de aquel pueblecito donde fueron los sepulcros del Museo de Lleida, que salieron en la aplicación del artículo 155, aquel pueblo ahora tiene un museo como Dios manda y el monasterio de Sigena se valora. Yo conozco a gente de este pueblo. Vamos a quedarnos con lo bueno, ¿no? Y seguramente, sin los 2 millones y pico que le costó a la Diputación de Lugo comprar un patrimonio que de otra manera quizás sería suyo gratis, han tenido que añadir la remusealización de la sala, el catálogo que nunca lo hubieran hecho. Vamos a quedarnos, con mis reflexiones, vamos a quedarnos con lo positivo, pero si analizamos cómo nacen todas estas, y ahora no quiero meterlos todos en un mismo saco, hay algo de muy antiguo en todos estos movimientos, ¿no? Quizás se podría, pues, y a nivel mundial, tendrían que devolverse a Egipto lo del británico. Aquí es un tema que podríamos ahondar, ¿no? Cuando ahora creo yo que las tendencias tecnológicas resuelven mucho de estos temas, ya. En fin, y hablando de tecnología ya, no quiero enrollarme más, las dos otras intervenciones, una experiencia desde la universidad de trabajar en un archivo personal, el de Valle Inclán, la digitalización, el acceso, todo el trabajo, lo que se ha hecho en este archivo Ozores del Reino de Galicia, es lo mismo que hacemos nosotros en el Archivo Nacional de Cataluña con los fondos que hay. Mi reflexión es que nos falta algo más. Nos falta algo más. Todo va hacia una unidad y no sé cómo decirlo. Y la sociedad de la información y los recursos tecnológicos nos piden dar un salto adelante, que es la integración de la información de todas estas experiencias en un único portal de acceso, y esto no se hace y seguimos trabajando, y me lo digo a mí, seguimos trabajando en lo antiguo. Todo esto que hacemos es de ayer y el cambio acelerado que está viviendo la sociedad
creo yo que exige un paso más, porque las exigencias sociales, las demandas que hay de la sociedad, los cambios legales, las propias dinámicas y el apoyo tecnológico, yo creo que exigen ya y permiten, lo que pasa que es dinero y trabajo, un acceso integrado a todo esto. Porque yo no sabía esto del Valle Inclán. ¿Quién lo sabe? Hay que estar muy sensibilizado para el Valle Inclán. Y quién sabe que en el Archivo Nacional de Cataluña están los planos de Puig y Cadafal, los 4 motivados que están interesados, y hay que ir hacia sistemas, proyectos, programas, que el acceso y la información circulen. Luego, ¿de qué manera se puede integrar ¿cómo se llama el portal vuestro? Galicia, con los archivos en línea, porque en Cataluña tiene portal la Generalitat, tiene un portal las diputaciones, hay el portal español, la europeana en Europa. Yo creo que hay que trabajar mirando este objetivo final. Y a veces hacemos productos muy perfectos, demasiado perfectos, como casos únicos y singulares, que luego cuesta integrarlo en esta autopista hacia el futuro. Y yo he ido a congresos en que se habla de eso. Y los esfuerzos de la Administración, los recursos que tiene, y nuestro trabajo como personal, aún están un poco en el día de ayer y no miramos lo suficientemente hacia adelante. Es muy fácil de decir y muy difícil de... El otro día fui a un congreso, unas jornadas también en Cataluña sobre archivos patrimoniales, lo mismo, el archivo de un marqués, ¿no? Todo productos perfectos, pero aislados, trabajamos aisladamente. Es la reflexión que yo quisiera introducir. Sí, pero yo quería decir algo también. Pues no sé. Sí. Contesta tú. Yo creo que la aspiración de todos, efectivamente, es que estos archivos lleguen a tener conexiones con otros archivos más amplios. Europeana es uno de los objetivos, por ejemplo, ¿no? Lo que pasa es que tienes que tener primero el archivo, de modo que, y el proceso de crear un archivo como el que el Valle Inclán concretamente ha sido una gestión de 5 años que ha supuesto además que todo el dinero procede de subvenciones del Ministerio a través de proyectos de investigación a partir de la existencia de un grupo de investigación. Si esto no existe nada, porque no tenemos otra ayuda, y que el mantenimiento de las personas que trabajan en esos archivos son contratos temporales, que no puede garantizar su continuidad. Nosotros hemos conseguido que este archivo se cuelgue en el Centro Computacional de Galicia, que es CESGA, lo cual tiene una proyección amplísima, enorme, porque de hecho en los 6 meses que lleva de operativo ha tenido 60 y tantas mil visitas, un archivo tan especializado como este, ¿no? Pero la aspiración verdaderamente es, por ejemplo, con Galiciana, nosotros concretamente a través de Digibis, sí que hemos hablado de esta posibilidad de integración también, o sea que son objetivos que creo que perseguimos, lo que pasa es que hay que viabilizarlos a través también de recursos, de ayudas, de apoyos, que no siempre conseguimos de manera inmediata, ¿no? Pero lo primordial en este caso era, 1, conseguir los objetivos de unas colecciones, 2, el hacer todo el proceso que durante 5 años hemos estado haciendo, 3, dar ese paso que tú propones, que a mí me parece el objetivo fundamental, o sea, integrarlo en unas redes mayores que permitan la consulta instantánea desde donde se quiera y como se quiera. Yo creo que es una idea muy, muy fundamental, que suscribo, claro. Bueno, yo creo que los técnicos, los archiveros, los bibliotecarios, los museólogos tenemos muy claro cuál es el camino y cuál es el objetivo, y de hecho hay que decir que, por ejemplo, Galiciana ya es recolectada por Hispana y por Europeana, o sea que está accesible ya. Es verdad que para que eso sea así necesitamos desarrollar planes de digitalización asociados a la descripción individual de documentos, cosa que en los archivos muchas veces no es la realidad, y eso significa planes de inversión y significa voluntad política. Ahora mismo en Galicia, por una serie de circunstancias, sí que hay un factor de dinamización en cuanto a planes de digitalización y de desarrollo de estas herramientas como las que están detrás de Galiciana. Pero yo creo que en última instancia
es también una labor, hablamos de la conciencia social sobre el patrimonio, pero esa conciencia deberíamos tratar de que abrirla también a los propios dirigentes políticos que a veces no la tienen, salvo cuando es necesario para salir en la foto, pero esa visión a largo plazo a veces no la tienen y, por ejemplo, pues tenemos un caso paradigmático con el portal Pares. Pares es una herramienta muy potente, muy interesante, un proyecto del Ministerio de Cultura, pero en la que se pudieron integrar muchas comunidades autónomas, pero no sé por qué no se ha potenciado, desarrollado un proyecto que podía ser mucho más integrador y que, bueno, por dinámicas particularistas, cada institución, cada comunidad autónoma trata de hacer su proyecto y tiene su dinámica particular. Pero yo creo que los técnicos estamos bastante concienciados de que lo que tenemos que hacer es abrirnos a todo. Bueno, eu tamén quixera opinar desto e un pouco distinto, non? Eu estou de acordo que debe de haber pasarelas, vía recolectores e este tipo de ferramentas que son moi útiles e que están moi ben. Pero, sin embargo, eu estou bastante en contra con estes proxectos globais tipo Galiciana, Hispana, etc., porque eu creo que rouban a capacidade de innovación de cada unha das institucións que participan. Quero dicir, todo lo hacemos igual. A biblioteca é unha cousa tremenda porque levamos moitos centos de anos en que temos unhas normas de catalogación, unos formatos que ademais son internacionais, non? E isto, ao final, si máis ou menos adapta a la Library of Congress, oye, nos tiene que valer, porque es que la mía al lado de la Library of Congress no es nada. Pois non sempre nos vale, non? Entonces, eu estou de acordo con que se poda intercambiar información, por suposto, pero tamén estou de acordo na importancia de que a Biblioteca Pública de Burela, se puidese, faga o seu proxecto para os cidadáns de Burela, sempre cando logo se poda integrar mediante vías recolectores, etc. Eu creo que o patrimonio é unha cousa moi ligada, como se dixo aquí reiteradas veces hoxe, a identidade, e a identidade tamén local, nacional, etc. E, polo tanto, no campo patrimonial, eso temos que respetalo, non? E eso non impide para nada que a tecnoloxía actual que se poda recuperar a un nivel máis global. Eu sempre defendín esa consigna de pensar en local, traballar en global, non? Simplemente engadir que eu penso que unha cousa non quita outra, precisamente por esa, porque a identidade, digamos, son diferentes niveis, hasta chegar ao patrimonio universal. Debemos de traballar así, pero sempre ca conciencia de que o que temos nós tamén lle interesa o que está aquí ao lado e o que está un pouco máis alá, porque eso é, cando vas a algún sitio descubres cousas e che interesan tamén, non? E as faz, unha vez que as coñeces, as faz túas tamén, non? Sí, vamos a ver, vou facer só unha pregunta, que xa sei que non vai a ser políticamente moi correcta, pero se podería, e enlazo con o meu tema da mañá, ter digitalizado tan mal en todas as bibliotecas de Galicia se cada unha houvese elaborado o seu proxecto de digitalización? Eu supoño que non, en algún sitio terá que haber alguén, porque noutros sitios ocurre, quero dicir, na Biblioteca Universitaria de Salamanca a súa digitalización vai desde o lombo do libro ata a cuberta final do libro, é dicir, todos os preliminares, todo o que aporta e fai única unha peza, porque é o que teñen as marcas, que fan única esa peza. A Xunta de Galicia decidiu digitalizar
algúns dos fondos máis importantes que existen bibliográficos en Galicia, como son os da Universidade de Santiago, e supoño que o faría igual noutras, non hai cubertas, non hai preliminares, non hai final, empezamos en el texto puro e duro, porque porque eles entenden, ou polo menos no seu momento entenderon, que o único que importa é a información. Pero o patrimonio non é información, é tamén información, pero non só é información. Xa, pero o que quero dicir eu é que é difícil que moitas institucións e moitas pequenas institucións podan desenvolver ningún proxecto porque non teñen nin medios nin persoal para desenvolvelos. E gracias a estas iniciativas públicas que, por suposto, teñen moito que criticar e moito que mellorar, pero consiguen elevarse nun nivel. No Arquivo do Reino de Galicia, a principios do ano 2000, digitalizamos casi toda a colección fotográfica. Bueno, pasaron anos hasta que puderon estar accesibles en internet. Hoxe en día están. Por qué? Porque gracias a que ahora hai unha plataforma da Xunta de Galicia que nos permitiu sair e que todo o mundo coñeza, pero o esforzo foi inicial do arquivo e por iniciativa do arquivo, sin que non lo dixera a ninguén. Entonces, todo se complementa e, desde logo, todo é millorable e criticable, sí. Non, bueno, eu tamén estou de acordo que tens razón con eso, pero co exemplo me estás dando a razón a min. O fixo o arquivo e despois integra nunha plataforma. O problema é que nas bibliotecas, quen pensou o proxecto non foron as bibliotecas, non vexo cal é a diferencia entre que a digitalización apague a Biblioteca de Galicia ou a Dirección Xeral de non sei que, a que eses cartos se distribúan entre os centros, priorizando naturalmente os centros, etc., non? E, bueno, se exixan resultados, pero resultados que funcionen e que se podan, dentro dun marco, que se podan integrar, non? Con equipos de discusión, etc., sobre como é mellor facelo para todos, porque tampouco son iguais todas as coleccións, etc., non? A min esta cosa de la normativa, que adoita a gustar tanto nas nosas profesións, de que todo ten que estar, en fin, normalizado, internacionalizado, etc., me parece moi ben a uns niveis que son necesarios para intercomunicarse, pero non necesariamente todo ten que facerse igual, porque se sempre facemos todo igual, non adelantaremos nada. Non se trata de facer todos igual, o que pasa que moitas veces esa normalización é imprescindible porque as pequenas institucións de concellos ou de outros nin teñen recursos nin ás veces a perspectiva para desenvolver este tipo de proxectos e quedan en maus moitas veces de empresas que lles venden maravillas e que logo o resultado dese traballo non vale para nada porque gastaron os cartos e non se pode integrar en ninguna parte. Entonces, hai que buscar un equilibrio. O seguiremos discutindo. Alguna outra cuestión? Pois se non hai máis cuestións, levantamos a sesión. Sí.